¿Qué pasa, bonitos? ¿Qué tal estamos? ¡Viernes! Estamos a viernes. Aquí estamos. Despois dunha tardiña de relax que me facía falta. Facía bastante falta esa tardiña de relax. Que bonito quedou o portiño da Coruña, macho. Que cousa bonita, Como se nota que a estrella ten cartos que ben o deixaron, Jue. Moi boas, Gallego, moi boas, Óscar, moi boas, Almo, moi boas, Lil Luces. Que tal estades todos, chavales? Que tal estades? Deixame agradecer antes de nada a Bispo Xelmírez, que non sei se é un cura. Igual é un cura. Bispo Xelmírez. E Álvaro IGL05, que me seguiron mentres non estaba en directo e que fixeron que chegáramos a cifra dos 646. Estamos a 4. A 4 dos 650. A 4. Incredibile. Incredibile. Madre mía, chaval. Non sería a pera que chegáramos a 650 na entrevista máis grande hasta o momento. Buah, sería impresionante. Que tal, Sisto? Que tal, Orquiño? Que tal? Acordadevos que en esta entrevista podedes preguntar o que quirades, O sea, puñédeme polo chat, puñédeme no Discord, hai un canal de preguntas. Puñede o que quirades. Eu teño instruccións de que se pregunte o que se quira. Xa despois miraremos se compensa contestar ou non. Eita, Patreon, Patreon. Meteos al Patreon, gente. ¿Dónde está aquí? Hoxe de copas casi consigo un Patreon, O que pasa é que non lle iba ben o de pagar, pero casi, É o mellor. Pa conseguir así xente pa Patreon, o mellor é unha copiña tal. Sí, donde? Ti estudiabas en Pontevedra, ali, Luces? No instituto este que hai ali cerca de Ence? Estudiabas por ali? Ou estou me acordando eu mal? Como se chama eso? O Pazo de... Ou estou me acordando eu mal? Sí, no Lourizán, non? Eu son de Mazaricos, Maquilele. Son de Mazaricos, moi cerquiña de onde está Fran Hermida. Mira, eu son de aquí. Mira, vámoslo enseñar, hombre. Vámoslo enseñar, que non costa nada. Poñemos por aquí. A ver. Recordade que nas entrevistas non poño os muñequiños abaixo porque
quero que sea algo máis serio, máis tal. Entonces non hai muñequiños hasta que acaba a entrevista. Mira, eu son de por aquí. Mira. Aí te hace camariñas. Maquilele, sabes que han fixo a música que está sonando ahora mismo de fondo? Sabes de onde é o que fixo a música que está sonando ahora de fondo? De Camariñas. Cousax. Un artistazo de Camariñas. Un auténtico artistazo de Camariñas. De feito, vou vos pasar por aquí o enlace, porque hai que dar publicidade a este rapaz, joder. Porque é un auténtico artistazo. E fíxonos esta musiquiña totalmente gratis, totalmente libre para os streamers, para que a podéramos poñer. E é de Camariñas. Aí, veciño teu. Hai que tomarlle unha, claro que sí. Esta zona é unha pasada, meu. Pois Fran está por aquí. Por aquí escondido. Nada, pois eso. Mentres os da Costa da Morte somos os máximos, meu. Os da Costa da Morte somos os auténticos máximos. E eso, mentres se vai conectando e tal, pois nada, eso. Calquera cousa que quirades preguntar, deixadesmo aí. Deixadesmo no meu Discord, se queredes, que vos lo paso por aquí. Hai que ir a Mazaricos, meu, hai que ir a Mazaricos, hai que ir a Dumbría, hai que ir a Carnota, hai que ir a Corcubión, hai que ir a Sé, hai que ir a Costa. Que é unha maravilla, non vos ides arrepentir, xa veredes. Nada, máis ou menos, pois comentar o mismo que comentei cando foi o de Lara Balseiro. Esta é a segunda entrevista que fago. Teño a apuntada, Maki, esa teño a apuntada. Esta é a segunda entrevista que fago. Eu non son nin periodista, nin nada. Entonces, oye, hei de facer o que poda. Eu enfoco máis como a unha charla, como a un coloquio. Pero bueno, que tal, Bullas? Que tal, amigo? Que tal? Eu enfoco eso, máis como a unha charla, un coloquio, Eu non son profesional desto. Da outra creo que saliu ben. Hoxe temos entrevista, Bullas. Entrevistamos a un periodista super importante aquí de Galicia, jefe de deportes de Radio Coruña. É dos máis importantes da nosa comunidade. Así que espero que todo sala ben. Estou facendo tempiño, teño aquí as preguntiñas, tal. Pois moitas gracias por pasarte, tío. Moitas gracias por esa view. Se buscades un streamer que xogue ao pro impresionantemente, aí tendes a Bullas, un grande. Como se chamaba o teu equipo, Bullas? Como era o teu equipo? Era algo de birra. Birra Leal, algo así, non? Que me mola porque a camiseta é a da Estrella Galicia do Lugo. Acordades vos da camiseta do Lugo, de Estrella Galicia? Que estaba guapísima, que era así camiseta tipo cerveza. Pois é a camiseta que ten Bullas no seu equipo e está guapísima, guapísima. Un grande aí tendes, un grande. E nada, a ver que tal isto, a ver se Fran se vai conectando. Como sabedes que ven Adrián Que cabrón. Voy a comentar, Voy a comentar eso. É que esa camiseta está guapísima, tío. Esa camiseta era impresionante. Non sei porque non a fixeron xa primeira, porque estaba guapísima, tío. Nada, que non teño unha hora. O sea, non hai un horario de decir, pois arrancamos ás
10, acabamos ás 11, tal. Isto vai ser hasta que Fran se sinta cómodo, hasta que nos sintamos cómodos. Non, é a coña de... É a coña de Toxo, claro. Como dixo o periodista así máis importante e tal, como Adrián Candal é o que está candel, pois supoño que será a coña. Eso, que non teño unha hora para decir acabas aquí a entrevista. Así que será eso, cando Fran se sinta cómodo e decida que se acaba. Eu supoño que será unha horiña. Tampouco quero estendelo moito máis. E a ver que tal. Estou falando por aquí. E a ver que tal, porque xa che digo, isto non... Mima, xa está Sir López aí facéndome contraprogramación. Mima, leva hoxe a Pepe Domingo Castaño, tío. A un ídolo, a unha leyenda. A unha auténtica leyenda, Pepe, Joe. Imaginadvos a Pepe Domingo Castaño aquí. Buf. Puf. Que tal, Puskis? Ese Queco, esa Lucy. Estamos... Oh, Leria Tello. Anda que non. E ainda por riba que veño hora do... Veño hora do portiño de mandarlle un par de gin tonis. Bueno, hombre, Leria neste canal hai. Créeme que Leria neste canal hai. E eso, eu vou facendo tempo mentres non ven Fran. Eso, cando acabemos a xuventude toda, están aí os menores de 18. Cando acabemos a entrevista, pois eso, que... supoño que será xa as 11 e pico, así. Poremos aquí uns temitas ou algo, supoño. Habrá que hai que celebrar que é viernes. Habrá que celebrar que é viernes. E poremos aquí uns temitas ou algo. E nada, hasta que aguantedes, hasta que queirades estar. Por aquí estaremos. Eu outro sitio que non teño que ir, así que xa comprei a botella de ginebra. Así que estaremos aquí hasta que diga a miña audiencia. E nada, non sei. Supoño que andará aí peleándose. Porque claro, na costa temos unha conexión que flipas, entón igual se está peleando aí ca conexión ou con algo. E a ver se conecta ao Discord. E dámoslle. E se queredes ir poñendo preguntas por aí. Moitas gracias, Anxo. Moitas gracias. Moi boas, Marta, que tal? Que tal, Martiña, como estamos? Eu era máis de whisky cando era máis novo, pero ahora a min a ginebra... Ahora a ginebra me tira moito, Mira, xa teño aquí unha preguntiña de Lorquiño. Como sempre, preguntas das que molan. Que, por certo, Lorquiño prometiu unha camiseta firmada do Depor se ven Ciro López a este canal, Ojo. Ojo, porque... Aínda que non falou comigo, o sea, non falamos por privado nin nada, xa dixo Ciro no seu directo que ok. Dixo Ciro no seu directo que ok. Así que... Ojito, Martin Miller espectacular. Mira, Maki, apunta dúas. Monkey e Brookmars. Apunta esas dúas. Vanche molar seguro. Epa, que escribín mal xa. Monkey e Brookmars. Vanche molar, xa verás. Sobre todo a Monkey. A Monkey a min encántame. Ponme Fran que está entrando. Ponme Fran que está entrando, así que... Vamos a poñer música épica. Hai por aquí música épica. Espera.
A ver que estamos por aquí. Que vamos facer esto. E temos, se todo vai ben, conectando. Temos, se todo vai ben, conectando a don Fran Hermida. Escoitasnos, Fran? Perfecto, se escoita alto e claro. Eu escoito tamén alto e claro. Chat, escoítase alto e claro. Porque se escoita alto e claro, arrancamos. Escoítase ben todo? Como che comentei por privado, non me vas ver a min, porque a webcam, claro, píllama o programa co que fago directo. Entonces non pode estar a webcam en dous programas ao mesmo tempo. Entonces, a ver, para ti igual é un pouco raro, Perfecto. pero bueno, son cousas de non ter cartos, sabes? Se tuvera cartos... Bueno, non pasa nada, estás aí en Arteixo, pides aí a un tal Amancio que coido que é bastante xeneroso para as comisións de festas e todo isto. Malo será que non dé para unha webcam así un pouco potente e... Aparte traballo para el, indirectamente, o sea, non directamente, pero indirectamente traballo para el. Un saúdo, don Amancio, vamos aos seus pés. Xa me ven preguntar outro día, porque ahora quere poñer 3 eólicos ali no puerto exterior, e dixme, ti que és da Costa da Morte, vos de eólicos entendedes, que tendes uns poucos, a ver, que modelo é o que podo poñer aquí para generar ben? O que tendes ali no Ézaro? Nos agora a verdade é que nos estamos especializando, porque o sea, non sei se vos chedes conta, dende que hai tanto eólico, basicamente a roupa seca antes. Sí. De tanto que está o rollo este fura, pues ao final estou unha maravilla. Entón, sí, coño, nos de eólico sabemos, vamos, é de factura, bastante máis que de factura de luz. Eu, de feito, antes, cando puña a secar unha camiseta, tiña que poñer 2 pinzas, e agora cos eólicos teño que poñer 6. Senón, normal, onde vai a camiseta? Corre o aire que é moito aquí, unha cousa tola. Pois mira, xa está, mima. Está o chat ardendo, claro, ti o chat non o podes ver. Eu vou intentar calquera cousiña que poñan polo chat ou tal, vou xa comentando para que podas ver. Moi ben. Canta xente hai? Ahora mismo somos 18, me marca a min. Bueno, un saúdo aos outros 17. A ver, xa chío, para o meu canal é o normal, estás nun canal pequeniño, non estás aquí con Ibai. Normal, estamos ben. A ver, Ibai, buen rollo, tal, pero mellor aquí entre na casa. No. Aquí xa somos un pouco familia, Pois de eso se trata. Sí, a verdade é que... Mira, xa empeza a ver preguntiñas por aí. Nada, o que che comentaba tamén, a ver, isto vai ser eso, unha charla, a ver, eu teño preguntas preparadas, se a xente fai preguntas tamén xas pasarei, pero bueno, falamos do que ti quiras. O sea... Nada, eu estou aquí a vosa disposición. Vos disparade que eu, xa sabedes. Eu non teño... Vos preguntado que queirades que eu responderei o que me dé a gana. Pois xa sabedes, chat, a poñer por aí a tope. Eu teño así unhas preparadas, pero sin mala fe, o sea, sin... Todo o rollo. Bueno, con algo de mala fe tamén, non pasa nada. Estamos en familia. Na familia tamén hai puñais. Por exemplo, teño unha, porque a ver, eu estou preparando un pouquiño, recalco de pouquiño, subrayado en negrita. E non sabía eu isto, que ti no mundo un pouquiño da comunicación, de todo o que é este rollo de tele e tal, ti empezastes na comedia. Sí. No rei da comedia. Sí, bueno, comecei antes, comecei actuando por diversos locais. En bares, eso, sí, pero tele, radio e tal, o primeiro foi o Rei da Comedia, non? Sí, así un pouco por contar a película inteira. Eu era, bueno, eu son moi amigo de Carlos Blanco. Carlos Blanco actuaba todos os mércores, se mal non recordo, no Modus Vivendi, que é un pub precioso que hai no centro de Santiago, que ademais me quedaba pues, a escasos 50 metros da miña casa, non? Como estudiante eu tiña a tentación ben cerca, o sea, aquilo era... E entón, eu era un habitual das actuacións de Carlos Blanco e un día Carlos doume a alternativa, me dixo, veña tío, lánzate tal, e non sei que, e bueno, pois
como supoño que como outras drogas, foi probalo e dixen, buah, isto hai que darlle continuidade. E a verdade é que estiven un lote de anos facendo actuacións por moitísimos locais do país. Cando estaba con o tema este dos monólogos por aí, polos bares e tal, foi cando me presentei a un casting, como quen di, por facer algo. Chamaronme, Sí. oye, tal, vamos a facer un casting aquí, non me acordo, Dorado Dadá, que é un local de jazz que hai no centro de Santiago, ou que había, Hostia. que agora xa non sei o que sigue aberto ou o que está pechado, xa non sei. Bueno, fun para aló, fixen o casting e tal, e os poucos días, pois nada, me levaron para o Rei da Comedia, sí, sí. Estiven na primeira edición, bueno, pois era un dos que estaba diante da cámara, e na segunda edición fun guionista. Sí, sí. Faime Ojo, moita gracia, porque ainda é un tema que utilizan moito os meus queridos trolls do Twitter, cando, sí, mira, eu coido que hoxe pola mañán ainda recibín así un comentario así despectivo en plan de rei da comedia. Non, que me sona así un rollo moi clasista, non? Moi de Sí. los titiriteros, non? Eu non me arrepinto de nada, non? Realmente son das persoas que pensa que na vida hai que intentar pasalo ben e polo tanto, pois daquela época o pasei moi ben actuando polos locais, o pasei moi ben na tele, foi unha experiencia maravillosa e a día de hoxe pois coido que esa vena de jiji jaja, por exemplo, no meu día a día facendo radio, se me nota. Hai que intentar contaxiar bo rollo. Eu coido que xa temos tantos motivos para estar de mal rollo e Xa, dun ano pa aquí ainda máis claro. que dis, o río da comedia. Sí, pues, parece que, non sei, parece que se queres ser xornalista tens que ser un tío serio, rancio, que transmita unha cousa da... Xa, Eu sí, coido que non. eso cada día está un pouco quedando máis demostrado que eso non é así. Ao final, ser un bo Mm. comunicador, xa non é de contar chistes, pero ter un poquinho de gracia, ter un poquinho de... Non sei, eu Mm. creo que conta bastante sendo comunicador. Sí, tens que buscar un enganche coa xente, non? E se a xente ve que estás ao seu nivel no sentido de que non eres un tío que se sube a un púlpito e lles metes ali unha misa todos os días, senón que, bueno, eres unha persoa que manexas unhas fontes, tes unha información e a contas, e a veces a información pues, requiere que nos poñamos serios, porque moitas veces nos toca dar informacións bueno, pues que son moi serias, non? Claro. En información xeral, pues mira, levamos un ano falando de coronavirus. No caso do Depor levamos 3 Sí. anos contando miserias, non? Entón, bueno, pois cando hai oportunidade de poder contar algo máis agradable e de soltarnos un pouco máis e tal, pois bueno, pois sí, pois evidentemente os hai que nos hai esa vena de contalo e contalo dunha maneira moi campechana, non o campechano Juan Cercana. Carlos, que esa é outra, pero sí, máis cercana, máis fuxindo un pouco deses cánones da comunicación de sempre, non? Eu coido que a comunicación está cambiando. Sí. Vamos, eu sempre digo, joder, a ver, unha que vou vello, non? Pero esta profesión non se parece en nada cando eu comecei. O sea, que cando eu Xa. comecei, internet estaba en cueiros. E agora, pois, cada 3 días aparecen cousas, adiantos novos, tal, que cambian a túa maneira de traballar, non? Hai un ano non facíamos, bueno, hai un ano xa facíamos desto. Pero hai un ano e medio non había esta historia das pantallas, de falar a través de pantallas, de facer encontros digitais, Para de que a nada. xente pudera disfrutar do seu ocio sen moverse da casa, non? É dicir, bueno, e xa ves, nos tivemos que acostumar enseguida e nos medios pois nos pasa igual, as diferentes maneiras de comunicar pois fan que tamén cambia a maneira de facer, de trasladar a información á xente. Sí, a ver, isto cambia, está claro. Eu, por exemplo, que o meu ámbito que é a informática, que eu son informático, e agora estou traballando desde a casa. Estou traballando con xente de Arteixo, de Lugo, de República Checa, de Italia, ti vas 10 anos para atrás e isto era impensable. E con Twitch, e ca comunicación, e co periodismo en general, tamén como que está cambiando unha barbaridade. De feito, bueno, teño preparadas para despois un par de preguntas, comentarios sobre eso, porque que estáse vendo que isto cambia completamente. Pero, Sí, sí, xa che digo, pero ademais en tempo récord, como che diría eu, a veces chega un momento onde dis, ostras, que
parade de inventar cousas, tío, Sí. porque non nos dá tempo a adaptarnos a unha e xa está sacando outra historia, non? Nos últimos anos, pois a cousa foi, bueno, pues, pouco a pouco iban aparecendo cada 3, 4 anos algún adianto, entón, hai que estar con isto, non? É dicir, eu recordo nos meus primeiros tempos de Nordés, traballábamos con cintas. As cintas eran algo que se usaban moito, pero de súpeto chegou o minidisc, todo era minidisc. E cando te quixestes dar conta, bueno, minidisc era unha cousa de mostrar no museo, fora o minidisc, MP3, todo en MP3, bueno, MP3. E isto vai así, vai moi rápido, non? E dun tempo a esta parte, claro, xa non che digo nada o tema das plataformas, non? Cando traballas en determinadas casas, como pode ser a Cadena Ser, tes que pelexar en todos os campos. Faz radio, pero de súpeto estás facendo radio, estás facendo tamén unha páxina web. Aparece Twitter, e tes que estar en Twitter, en Facebook, en Instagram, en Twitch, e en Cada TikTok, vez e máis. non sei Sí, que, sí, non sí. sei canto, e ao final dis, bueno, estará ben tamén dormir un pouco de vez en cando, porque atendelo todo é complicado, non? Sí, sí. E ademais todo iso chega nun momento onde tamén se tende a adelgazar bastante as redaccións. Xa, Entón eso sí. dis, está moi ben que fagamos cada vez máis cousas, pero facer cada vez máis cousas con menos xente, Sí, sí, sí. non? Pero bueno. Eu creo que é algo general de todas as empresas, cada vez están un pouco máis... Eu tamén notei, estás un pouco que, oye, pois se tres o fan holgadamente, dous tamén podedes, esforzades un poquinho máis. E ao final, a ver, a xente dá porque dá. Non, o tempo é o que é. Eso pasoulle a un amigo meu un día que empezou a traballar nun ministerio, que o pouco tempo de estar ali lle dicían, piano, sin prisa, porque como apures e vexas que tal, enseguida din, buf, aí nada, aí chegan con 2 menos e son abondos. Sí, sí. Pois mira, o das tintas, de feito, acordousme ahora que ainda vin onte, creo que foi, unha noticia que, a ver, que é a mítica noticia que pasa desapercibida e tal, pero a min chocoume bastante porque era que a CRTVG puxo a subastar un lote de cintas que usaban eles, supoño que para cámaras e editar, e para poñer nos telediarios e todo eso, sin estrenar, que eran do 2005-2007. E claro, que ninguén nos compre, porque claro, eso leva 10 anos obsoleto. E diste, joder, estamos falando do 2005-2007, sabes? Que non é o 86. No, é que aquí te conviertes nun fósil cuaternario en 3 días, non? O sea, eso. É que eu, de feito, costoume facerme a idea de, oye, as cintas esas tal, como era eso? E falo 2005-2007. Sí. De todos os xeitos, eu creo, a ver, hai que mirar, a ver, pero deberíamos facer un crowdfunding, porque nas cintas da TVG deses anos ten que haber auténticas xoias. No, pero eran polo que eu vin, igual me equivoco. Eran cintas que non lle dou tempo nin a usar. Bueno, pues gravamos o lugar e nos claro. queda aí para cando... Eu creo que eran tempo, pilloulle tan de repente o cambio tecnológico que quedaronlle aí un lote delas sin usar, sin estrenar. O sea, compraron unha oferta, non? Había unha oferta, compraron un pack e quedaches... Como di miña avó, compraron pas medras. Pero as medras non viñeron. As medras non viñeron. Está ben, pois nada, oye, eso haberá que reciclalo de algún xeito, Chocoume bastante. Mira, sobre o tema ese da comedia, dos teus inicios e tal, eu teño unha dúda porque non sei se é que eu non sei buscar ou que ti eras moi malo, porque que non atopei nada, meu. Nada, eu quixen poñer aquí en plan, mira, vamos a enseñar a Fran Hermida nos seus inicios, tal. Non atopei nada. Bueno, sobre o primeiro, se buscas malo ou non temos a confianza suficiente para saberlo. Sobre se era malo, podo confirmalo eu. Sí, era malo. No, pero fora coña, chocoume moito. Chocoume moito, porque estou buscando Rei da Comedia, Fran Hermida, Comedia. Nada. Tamén che digo que a CRTVG para temas de vídeos históricos e tal, cóstalle, porque eu neste canal intento reaccionar a cousas da televisión de Galicia, porque, oye, é un canal en gallego e intento poñer cousas. É un referente. Cuidado, hai cousas que costa, No, vamos, seguro. No, a ver, as cousas do Rei da Comedia
A ver, non éramos un produto de masas, non? O sea, a veces No, eu pero coido que eu creo que é acabábamos por... coñecendo por nome e apelido a xente que nos vía, non? Entón, é No, pero eu creo que xa complicado. non vai por eso. Eu creo que é en plan que como que porque eu acórdome, por exemplo, había un programa que presentaba, non me acordo como se chama, o de Amistades Peligrosas, creo que era bravo polos Sí, amigos. Alberto Comesaña. Alberto Comesaña, que era bravo polos amigos. Bueno, un compañeiro que streamea aquí, que traballa na televisión de Galicia, Brais Doval, quiso reaccionar, como que había 3 ou 4 capítulos solamente en internet. Claro, el traballa alía, foi alía, sí, toma 4 máis. Como que non... O paso de digitalizar, como que, vale, para unhas cousas sí, para outras non. Joder, Pero mira, fastidiou, eu, pero eu, quería pro- poñelo aquí, eu propoñoche unha cousa, porque hai que utilizar esa forza que hai nas redes sociais. A min durante os últimos anos o que pasa que os teño bloqueados, me cachis. Durante os últimos anos, cada vez que me querían trolear con esas historias, pensando que me estaban ofendendo, pero e aí co rollo de rei da comedia, non sei que, me colgaban cousas. Sí, Sí, entón, eu creo, coido que se meto algo no Twitter, eh, aparecen, porque a mí ostras, me molaba, porque esta xente o poñía en plan fastidiar e eu moitas veces dicía, ostras, tío, viva, acordaste. o vídeo aquel daquel día, e digo, joder, estimado troll, gracias, de verdade, non? Este Hostia, material eu pois, non o tiña, tá? pois Sí, aí non sí, mirei, aí non mirei. eu coido, ai, mira, tío, ímolo facer. Pareceche Sí, ben? sí, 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 Veña, aquí veña. esto é totalmente directo, aquí faise o que ti quieras. Sí, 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 sí. No, no, esto espera, que imos facer a petición. Estamos aquí Miguel Fieiro di que non hai nada do Mira, rei da xa comedia. están salindo no chat nombres de posibles trolls. Un que acaba en mono. Bueno, eu cos simios teño unha relación complicada. Teño un chat informado, Teño un chat informado. A xente documentada, así Sí, me sí, gusta. sí, sí. De feito, xa hai aquí un... Fran ao principio só pensaba en beber Cuba Libres por C. Joder, pero aquí hai xente que me coñece, tío. A ver, xa está. Aquí está, A ver, eu coido que algo ten que aparecer. Sí, sí, xa Vale, está será. posto, Sí, Sí, sí. sí, sí, aí está, aí está. A radio en directo é así e o Twitch en directo supoño que será igual, é a primeira vez Twitch que é estou unha nun Twitch, maravilla. Twitch é unha Sí. maravilla. De feito, máis adiante tiña pensado eso, pois facerche un par de preguntas sobre Twitch e tal, porque é unha maravilla. É unha auténtica maravilla. Sí, sí. Son Pero... as maravillas estas propias redes. Mira, ti mira o sitio onde estou. Mira, o sea, ti estás en Arteixo, me dicías, Sí, verdade? sí. Mira, agora porque de noite, pero mira, Vos mirade... queridos, aquelo que vedes ali, que é o Monte Pindo, pois ali naquel recunchiño está o Fieiro, que é de onde é Miguel. É Ali un está a sitio miña casa. espectacular. Esto ya no ser imposible de facer. Pois mira, Imposible, acabamos de imposible. ver o Fieiro. Imposible. Viches? De feito, desde Sí. Corcobión podelo facer. Eu desde o Fieiro xa é máis complicado. Amigo, Eu Ti desde... avísame, si queres que encargue algo para túa casa, que che manden uns tupper, xa dende aquí xa o que queiras, Pero si, eu desde quería falar porque é que, dame unha pena o de non poder facer isto desde aí, traballar desde aí, porque... A ver, tamén é verdad que nos últimos anos, a ver, as cosas como son. A Costa nos últimos anos un pouquiño mellorou. Sí, Un sí, pouquiño sí. mellorou. Pero parece que somos sempre os últimos para todo. Somos. Porque é que... Somos. Eu vou... Salo da Costa é... Home, a ver, tampouco hai carreteras de ouro. Pero o cambio é bestial. E nós ali como que... A ver, está Dumbría, que Dumbría é... Dumbría é outro Dumbría, rollo. ollo, Dumbría é outro rollo. Dumbría, República Independente de Dumbría. Que a mí mira que me dá rabia porque eu xusto estou do outro lado do río. O sea, van poñendo a carretera toda boa, acaban na entrada do meu lugar. Van poñendo a fibra tal, acaban na entrada do meu lugar. Eu me cago en tal. Vou mover os marcos. Claro, porque ti es Mazaricos. Claro, son mazaricos. No, claro, ti es Sí, sí, sí. Mazaricos. Mazaricos mola tamén. Sí, mola moito, pero me refiero o nivel que ten ahora mismo Dumbría en todo. Ti vas a unha aldea de Dumbría, esas entradas que teñen co nombre da aldea, cos focos, cas flores,
cos camiños todos, Mola, é unha pasada. É unha Sí, pasada. sí, é todo moi cuidadiño, A Todo, verdade todo. que sí, sí. As flores do No, no, Ézaro, as está moi flores do ben. Ézaro, cuida a miña nai, E non as leva po fieiro? No, no, porque é moi Bueno. fiadeira. Digo, estas que sobran aquí as vou levar para ali arriba. No, pero sí que é unha pasada o cambio. E a min fastidiame eso, porque que eu agora estaría máis ben aí que Dios, pero é que non podo, porque é que eu para directos, pois oye, pois non fago directo, vou para aí e non fago directo. Pero pola semana para traballar, claro, é que é inviable. E Claro. bueno, en carreteras e eso xa... A ver, é un problemón a día de hoxe, O sexa, é un problemón porque ademais eu coido que o tema este da pandemia eh, a Costa da Morte nos colleu na pole, se usamos o, Sí, o termo da Fórmula 1, nos colleu moi ben situados, porque realmente temos todo iso que agora busca a xente, é sí, dicir, non temos un turismo masificado, temos 101.000 praias enormes, con espazo, etcétera, etcétera, temos moitísimos roteiros polo monte, temos somos aire libre, e ademais somos sí. lugares maravillosos. Hai moitísimas vivendas que levan anos aí pendentes de rehabilitar, hai xente que, bueno, hai terreos para poder construir, ¿no? Construir cousas con xeito, non mamotretos, que eso Sí, xa o eso é pasamos outra. en 2000. Sí, eso xa foi nos 2000. Sí. Ahora vamos a facer algo con xeitiño. É dicir, temos todo iso. E realmente unha das cousas que nos fan falta, por exemplo, son boas conexións de internet. Nos hai pouco aquí en Radio Nordés estábamos falando, un dos temas así que sacamos foi a gran cantidade de xente que estaba buscando vivendas na Costa da Morte. Xente, por exemplo, da zona da Coruña, zona Mm. de Santiago, que estaban buscando vivendas pois, en Cabana, en Ponteceso, en Fisterra, etcétera, etcétera. De feito, houve moito movimento nas inmobiliarias. Sí, sí, E sí, sí. máis alá diso, tamén atopamos a xente de inmobiliarias que nos dicía non, non, xa non é Coruña ni Santiago, hai xente de Francia, de Irlanda, de República Checa, etcétera, etcétera, que queren vir a vivir para aquí. Por qué? Porque viron como é isto, o viron a través de internet, ven que somos un sitio onde non hai choivas extremas, non hai fríos extremos, Claro. bueno, hai un inverno que o levas e tal. Temos a falta dun aeroporto, 2 aeroportos a 1 hora ou a menos de 1 hora, porque evidentemente esa zona norte da Bisbarra o teñen máis cerca, entón toda esa xente que pode facer unha vida que consiste en bueno, pois poder teletraballar e o mellor unha vez ao mes ir a certos sitios de Europa a pasar un reporte de actividades, etcétera, etcétera, para eles isto é un lugar maravilloso. E Sí, sí, nos sí. contaban de algunha inmobiliaria que unha das primeiras preguntas que facían era: e a conexión de internet? Claro, pois se Claro, non hai internet eu non podo traballar, non? claro. E atopaban basicamente todo. Aquí ao lado, ademais, agora que estamos en plena pandemia, aquí ao lado hai un hospital. Eu teño un hospital Sí, aquí sí, a, sí, sí. a 5 minutos, que dá unha tranquilidade. Entón, temos moitísimos servizos, temos un estilo, en fin, un modo de vida, eu coido que é envexable. Aquí podes comer carne, peixe, pan de primeira O que calidade, quiras. exactamente 5 estrelas, non? Temos un nivel de vida aceptable e moita desta xente ten un nivel de vida alto e que viría aquí e nos viría de maravilla que esa xente viñera aquí e fixera a vida aquí. Pero se non tes boas comunicacións de internet e o certo é que non as temos. Hai No, moitos lugares por aquí mm, que perdóame, Miguel, non o digo só polo fieiro, xa, é xa. que ás veces en pleno casco urbano dunha vila relativamente coñecida, a conexión de internet é lamentable. Claro. E entón, eu o dicía últimamente, non? Se fósemos capaces na Costa da Morte de xerar un movimento de unión para promover isto, eu coido que sairíamos todos gañando, é dicir, que todos os poderes, polo menos as administracións locais, que foran conscientes de, oye, si nos movemos en isto, a pandemia para nós, este feito de estar aquí no córner da península, pois nesta situación se pode volver unha vantaxe para nós, non? E entón eu coido que por aí teña que haber bastante movimento, pois iso, para mellorar conexións de internet e demais, e fixar poboación. Mm. Portugal foi un dos primeiros que o fixo, Portugal, por exemplo, a zona do Algarve empezou a facer xa esas campañas de ven a vivir ao Algarve, non? E que precisamente reflexionaban no sentido de dicirlle a xente
coñeces o Algarve, ti ves aquí de vacacións, a que se pasa ben, a praia, tal e cual. Bueno, pois agora non veñas de vacacións, ven a Queda, vivir aquí, claro. fai que todos os días sexan como os días de vacacións no Algarve. E eles anduveron moi vivos e teñan empapelados os aeroportos de media Europa en Mm. canto se saiu da pandemia. Bueno, o mellor non chegamos tan rápido a iso, pero estamos a tempo de Pero é o cambiar camiño. esa serie de cousas que nos faltan, claro. É o camiño. Pero bueno, dependes de compañías que están a outra cousa, que lle importamos un Sí, pimiento, sí, hai que sí. dicilo así. Mira, eu na nosa zona, o que Telefonías voto... eléctricas. Eu que voto... A ver, evidentemente habrá miles de cousas. Eu que voto moitísimo, moitísimo é internet e comunicacións de transporte. Porque eu, de Mazaricos para ir a Coruña, hai un autobús ao día, creo. Se non me engaño. Creo que hai un. Buah, e mira, e o tema xa non é que haxa un autobús ao día, é que se és capaz de saber a que hora vai pola parada, Xa. xa eres un afortunado. Xa. Exacto. Sí, sí. Exacto. Os autobuses na Costa da Morte son unha cousa, non sei, o sea, parece que fan unha actividade ilegal. Sí, O sea, procuran, sí. procuran pasar desapercibidos, que ninguén saiba cando van, o sea, ti vas por unha marquesina, non hai horarios, o sea, todo é así moi... Mira, eu A que hora acórdame... pasa o bus de Coruña? Pois entre as 12 do mediodía e as 8 da tarde, máis ou menos. Eu acórdame, cando iba no bus para Coruña, eu pillaba en Santa Comba, bueno, porque deixaban ali meus pais co coche, e a parada de Santa Comba está na porta dun bar. Entonces, bueno, non é como agora que... Normal, claro, normal. En Galicia casi todo sí, está na porta dun bar. pero non é como agora que tal. Ali, claro, a xente salía para fora a fumar, entón estaba a porta do bar chea de xente fumando, e dos que estaban fumando, a mellor 3 entraban no autobús. Era en plan, sabes, como estámonos camuflando aquí. Estamos aquí entre os fumadores, e as escondidas, raca! Subimos para dentro para que nin nos vexe e arrancamos para Coruña. É un pouco, non sei, un pouco... Sí. No, é tal cual. Bueno, a ver, vir en autobús aquí é toda unha experiencia, Xa non é tanto como hai uns anos. Xa. Eu ainda lembro de ir a Santiago e precisamente parar en Santa Comba, que a parada estaba na porta dun bar, Sí. e o conductor do autobús baixaba, porque tiña que esperar ao bus que viña de non sei donde, para facer ali medio transbordo e tal. Entón ti estabas esperando no bus, que ti non facías transbordo, e estaba o condutor... Eu lembro velo a través da cristaleira como estaba na tragaperras e tomándose un copazo de coñá, ¿no? Que decías, bueno, que tranquilizador, ¿no? Sí, antes aquí viaxábamos así. O transporte... Bueno, a ver, eu mira, bueno, por exemplo, os universitarios, cando viñamos de Santiago para aquí, se o bus tiña 50 prazas, ocupábanse 150. Sí, o sea, era... Todos sentados, e despois o pasillo interior todo cheo de xente. Todo cheo. De pés, sentados, amoreados, non? Que eu en algunha ocasión tamén lle teño dito ao condutor, oye, mira, tedes que forrar de velcro o bus e leva de xente pegados por fora. Según baixen, tiramos deles. Nunca vistes a imagen dos trens na India? Pois unha cousa así. Sí, por fora, no teito, agarrados atrás. É o que vai agarrado atrás que lle berra o condutor. Eu baixo aquí, é que se solte. Era a liña nueva de Mazaricos Santa Comba. Sí, pero era horrible. En feito, fai moita gracia, porque como o que están agora de que, oye, que imos cobrar as autovías tamén, non sei que, pero, joe, que non pasa nada, hombre, que transporte público. Pois, bueno, pois... Eu, se quero ir ao médico ás 6 da tarde, pois terei que arrancar ás 7 da mañán, porque é o autobús que hai. Sí. E como o médico acaba ás 8, pois terei que vir ao día siguiente, porque de volta non o podo coller. E entonces durmo na parada. Viva el transporte público. No, se vas a Coruña podes quedar... Colles unha tenda destas de Decathlon e quedas na rotonda da Grela. Claro. Está ben. Tes ali un rollo de hamburguesas ali ao lado. Ou nós que somos así de cerca da costa, imos ali na salida de Alfonso Molina, que hai un barco, e xa dormimos tamén no barco. Pois mira, como Dios, como na casa. Eu faime moito chiste esa xente que ordena así desde a Castellana, desde... Non pasa nada, hombre! Colles o tú... Aparte había un que me facía moitísima gracia, que era en plan, colles o tren! Como collo o tren? Sí, que collo o tren? O do Fallado, o que me regalaron meus pais de pequeno? Ese mesmo.
Sí, bueno, do tren, joder, hai pouco se escoitaba por aí que dicían, estaría ben poñer en marcha a liña Coruña-Carballo, e dicías, a ver, joder, non Sí, fixestedes unha autovía hasta aquí ao lado e dices facer tren, joder, mira, veña, vamos a deixarnos de vacilar, non? da autovía non quero falar porque, madre mía, madre mía, madre mía. Os cartos que aí se enterraron pa... En Sí, fin. porque ademais o tema da autovía na Costa da Morte é ir un paso máis alá. O sea, estamos acostumados a que non nos fagan as cousas. Pero neste caso combínase non facelas e desfacelas. Mm, Porque, por exemplo, entre Baio, entre Santirene, que é onde acaba a autovía agora mesmo, e Berdoias, que é onde tiña que rematar, aí fixeron a traza da autovía, é dicir, sí, ali se cargaron, pasaron polo Monte Faro, por non sei onde, e tal, e quedou así. E dis, joder, vale, ou seja, é unha cousa que non o fagades, como hasta ahora, que non vamos a facer isto, vale, pois moi ben, xa estamos acostumados. Pero ainda por riba foi, non? E ainda por riba imos desfacer todo isto. sí, sí. E aí quedou, A carretera na aí facemos, quedou. pero o monte fastidiámolo. Aí está. E O sea, despois foi un xa... rollo de... Uh-huh. Eu, de verdade, hai moitas veces que... Pómeno moi mala hostia eso todo. Moi mala A hostia. min tamén, eu digo con un sorriso na cara, pero é deste que dis, bueno, rir por non chorar directamente, non? Sí, sí, sí. Sí, sí. E depois é simpático, porque en algunha ocasión temos falado con responsables políticos que che dicían que o criterio para facer unha vía rápida ou unha autovía é o número de vehículos que pasan cada día, non? Que eu digo, bueno, terá que haber algunha directriz de tipo político para dicir, bueno, pues oye, si temos non sei cantos polígonos industriais na Costa da Morte, si temos un porto como de Breves que acabamos de facer e gastar unha pasta, pues haberá que intentar completar todo iso, non? Para que non Mm. sexan pezas de puzzle que quedan soltas, joder, e rematar a autovía, non? E temos que facer algo para intentar favorecer aquela zona. Se todo se remite e todo queda únicamente limitado a cantos vehículos pasan por un sitio ao día, eu digo, joder, porque entonces non precisamos nin políticos nin consellerías. O sea, compoñer unha cousa que conte Un coches e que Excel. diga de 5.000 para arriba autovía, de 5.000 para baixo vía rápida. Pois para eso non necesitamos nin informes, nin criterios políticos, ni nada. É únicamente contar coches. Sí, sí, un cable na carretera que conte o coche é un Excel. Este tramo máis de Arreglado. 5.000, tal, este tramo menos. Pero despois cando Uh -huh. interesa, pois mira, o muelle de Brens que rápido o fixeron. Ese foi rápido, Niches. Ese foi Sí, rápido, sí. E a de calamares que van pescados aí, Sí, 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 ese foi rápido, E mira que a min, a ver, eu aí estaba interesado porque o meu pai traballa na fábrica, pero aí foron moi rápidos, Sí, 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 sí. Joder, antes de Aquí decirlo as estaba cousas. feito. Joder, pero son como as obras que fai o teu jefe, tío. Ti fai unha reforma na casa, pero as reformas que fai Amancio, eso, ollo, eso Fix, non cho fan a ti para arreglar un cuarto de baño na casa. Fixora unha sede ali ao lado onde tiña a outra. Madre de Dios. Madre de Dios. É unha locura, O Sí, da sí. Amancio se quer Fala ben da compra Amancio. Galicia. Miguel, fala ben da Amancio. Sí, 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 sí. Eu non me queixo de nada, Amancio te quero. Dádelle permisos para poñer os eólicos, Bueno, por favor. Pero mira, ainda así, con todas as trabas que nos poñen, con todo tal, despois salcha así un lojariño como a Corcubión, lojariño con cariño, no, Lujariño, somos pequenos. e salche de Aquí aí sabes, Lendoiro, salche de aí Fraga Hermida, salche de aí Marco Antonio Sande, de aí. tamén é daqui, sí, sí. Me falta de Dios, imagínate que tiñamos carreteras boas. Bueno, son xeracións que saen así. Pero oye, Non, sí, do periodismo son de todos grandes, tanto ti como a Marco. a ver, eu coido, mira, ainda falaba esta mañán porque tive a oportunidade de ir a facer un programa de radio ao Instituto da Ponte do Porto, non? A Pedra da Guía, que, por certo, nos trataron de maravilla ali, un gustazo. E fixeron unha radio escolar ali. E eu lle dicía, joder, isto vale moito. Estas cousas valen moito. Porque, por exemplo, unha das cousas polas que saiu xente en Corcubión, que nos dedicamos a isto do xornalismo, sobre todo da radio, é porque en Corcubión teñamos unha emisora municipal. Eu con 14 anos facía cousas na emisora, na radio Xa, municipal. E eu coido que unha maneira de que a xente coñeza o que é a radio e que é unha maneira de que moita xente que ten esas inquietudes pois teña algo cerca da casa co cal pois poder coñecer o medio, non? E sobre todo
pois bueno, si che deixan desenrolar a túa creatividade e tal, pois, bueno, pois podes atopar aí unha vocación e eu coido que foi o que lle pasou a Marco, foi o que me pasou a min e non sei se ao mellor ainda me queda algún por aí polo camiño, pero sí que é certo que houve, bueno, pois xente que nos dedicamos a isto, pero moita xente que tamén durante un tempo importante, pois, bueno, pasaba o seu tempo de ocio ali, non? E moitas veces dicimos, joder, a importancia do mundo do deporte para a xente nova e tal. Bueno, e iso que se di tantas veces, non? Bueno, mentre están facendo deporte non están facendo outras cousas. Sí, Bueno, pois sí, mentre a sí. xente estaba na radio, estaba aprendendo a comunicar, a como era aquela profesión, a manexar unha mesa de son, etcétera, etcétera. Eu coido que eso, bueno, pois é algo que non se pode perder, é algo a recuperar, sobre todo hoxe por hoxe, donde, por desgracia, a xuventude lle estamos dando tan poucas alternativas de ocio, non? Porque vos cando empezastes, a ver, porque isto non o mirei, isto falo de memoria. Mm. Estaba Radioneria, non? Sí, eu sempre digo que é a emisora que cambiou de sexo, porque eu empecé en Radio Eu ese Nerio, non con acordo. O. Ese non acordo. Sí, bueno, pero Radio Nerio tela, o sea, Radio Nerio, como che diría eu, Radio Nerio era a o illante que tiña sonoro non eran nin siquiera as hueveras estas, eran planchas de por spam. Sí, sí, era unha zona dun edificio onde está agora o xulgado de Corcubión, que antes Sí, era concello, bueno, pois unha parte do edificio que o chan era cemento e as paredes eran ladrillo deste anaranxado de toda a vida, bueno, pois acondicionouse un pouco para facer ali a radio. Oye, eu digo con todo o respeto porque realmente, como dicías antes, Corcubión é un concello moi pequeno sí, sí, sí. pois tiña moi poucos medios, non? Ademais de ser un concello moi pequeno, é un concello moi revoltoso e entón, pois, ainda tiña menos cartos dos que cabía esperar. Entón, pois, se fixo ese esforzo e ali estábamos, a ver, aquilo parecía, non sei, o sea, Radio Moscú en plena Segunda Guerra Mundial, vamos, pero ali empezamos, e lembro que emitíamos dicindo que éramos a emisora máis occidental de Europa, porque é certo que máis cara ao oeste non había Non ninguén había máis nada. que nós. E era Hostia. este rollo de, sí, éramos nós ali en plan, bueno, nós somos cabeza e guarda do continente europeo, non? Entón, sí, empezamos con Radioneria, e despois, bueno, pois eso foise a pique, e se fixo outro intento posteriormente xa como Radio Nerio, con outras instalacións xa máis decentes, con máis medios e tal, e, bueno, pois, con moita xente aí volcada e moita xente nova, non só de Corcubión, de C, de Fisterra, todo aquel que lle gustaba a radio, pois Sí, era como un punto aí podía ter. de... Sí, era un punto onde Mm, podías ir. Porque sí, ahora solamente igual, está Nordés. que eu saiba, sí, por aquí, por esta zona, sí, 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 está en estamos, Nordés solo. estamos aí en Nordés. Uh-huh. Porque a 240, que creo que ten un edificio en Baio, por aí, pero é solamente... Non ten xente ali, creo. Sí, a ver, esa é nosa tamén, os 40 Sí, sí, principais, pero sí, ten un poste repetidor, por así claro, decirlo, non hai exacto. emisión propia, non? Exacto, exacto, Non eso me sei se refería. están facendo, non sei se están facendo algunha cousiña en Radioneria, precisamente para, bueno, non sei se emiten, perdoade a miña ignorancia, pero sí que sei que hai rapazada que está indo por ali a facer cousiñas, e está moi ben, porque ademais, como dicíamos antes, isto cambia tanto que incluso, por exemplo, a xente pode ir agora a facer podcast, o mellor non podes emitir e sair ao aire, pero sí que podes facer o teu podcast, non? E entón, pois, bueno, pois, a mí me Sí, a parece ver, moi ben, dende pa logo. boa e pa mano, hoxe en día, pois, temos máis Mm. alternativas. Sí. Ui, Xente estouche esperando. perdendo, Miguel. Escoitasme? Agora sí. Vale, Agora vale. sí. Ves o internet a costa da morte. Nada, dicíache, cando empecé o directo, pois eu poño unha pantalla de Mm. iniciando e tal, non? E poño un temiña de fondo, unha música que me deixan poñer. E a que puxen hoxe é dun chaval de Camariñas, que se chama Cousax, nunca sei dicirlo ben porque é Cousxs. Joder, E é ten máis fácil chamarse José Luis Perales, tamén pero é un chaval que fai moi boa música, aparte de diferentes, e faina en Camariñas na súa habitación. O sea, puxo vaya. o chisme este que distío da parede, o do reductor de sonido, ten as Uh-huh. guitarras, ten o teclado, ten o ordenador,
é o videoclip dunha das cancións que puxen eu, é el na súa habitación, Ah, cunha cámara, e cantando a cámara. Que é o que falamos, isto fai 10 anos, en no, eso era camariñas, impensable. impensable. Todo, é dicir, afortunadamente agora as cousas están moi ao alcance da xente, non? Entón, todo iso que te requería hasta aí ben pouco, unha cantidade de material e ademais carísimo, agora mesmo, joder, que agora mesmo o teu móvil é unha cámara, pero unha cámara que dá unha calidade impresionante. E iso depois o volcas no PC e tes un programa de edición que tampouco che custa moito, joder, podes facer películas, non? Pero que a xente está facendo uns podcast desde a súa casa que moitos deles teñen un nivelazo. Entón, Sí, sí. o que estamos conseguindo é, bueno, que igual que moitas outras cousas se foi a peor, en moitas outras pois sí que se está indo a mellor. E esta é unha delas, non? Que hai medios ao alcance da xente para que cada quen lle poida dar pois rienda suelta a súa creatividade, ben sexa pois, escribindo, no audiovisual, facendo radio, facendo música, etcétera, etcétera. Eu coito que todo eso está moi ben, porque seguro que houve moito talento perdido por aí, pois, Sí. precisamente por falta de medios e por falta de poder asomar a cabeza. Sí, os rapaces como a este, ou, bueno, uns que están ahora petando tamén moitísimo galegos, Berto Temazos, que tamén son eles, na súa habitación, un é produtor, o outro tamén ten algo de produción estudiado e tal, e están arrasando. O outro día estaban no top non sei que de Spotify España. Ostras. Sí, é todo feito na pandemia, feito nunha habitación. Como a que estamos Joder. vendo ahora aquí, va. O sea, Pois se foron capaces de poñerse nun top de Spotify sin facer reggaetón, oye, teñen mérito, teñen un sonido moi chulo, é un sonido así ochentero, non sei. É un sonido chuliño, A verdade que pois teño que buscalos. Pois buscarás Berto Temazos, Berto Temazos, creo que é. Bueno, están en Twitter en todos lados, están, bueno, ahora mismo están moi de moda. Buscarei. Mola moito. E cousas tamén, o de Camariñas tamén. Mima, xa casi vai unha hora. A idea era estar unha hora aquí, pero bueno. Ainda non falamos de fútbol, que xa está me dicindo, non fala de fútbol. Eu xa che dixen que prepararas café, non me fixestes caso, bueno. Bueno, ahora vou Eu teño rollo, Ademais, a xente que estamos acostumados a facer entrevistas, xa. cando nos entrevistan a nós, nos soltamos. Joder, hoxe que me deixan falar. Eu café non comprei. A ver, comprei un pouco de ginebra, vou ser sincero. Pero non a estou tocando aínda. Joder. É que eu despois... Que pena, A ver, que pena de rapaz que xa bebe na casa. O meu canal non conoces. Eu normalmente os fin de semana, ahora non, porque ahora van abriron xa as fronteritas, xa podo ir a Mazaricos, xa tal, pero na cuarentena eu aquí armábame un pafeto e tiña a xente puñendo música e... Oye, xa que estamos encerrados, estamos jodidos, pois tan siquiera un día desconectar. Entonces, pois está ben, Me Tuvo gusta. Además, hai tempo que non vou a un pub e este por agora ten boa pinta, Aparte, intento ver si de todo, pero, bueno, a música gallega por aquí nunca falta. E houve un día que foi moi espectacular, que non sei por qué, nin como, nin cando, fixome unha raíz. Non sei se sabes o que é unha raíz. Unha raíz é, eu agora estou aquí contigo no meu canal e somos 25 personas. Entonces eu fago ahora unha raíz a outro canal e que é, imos todos para ese canal. Levo ya todo o mundo para ali. O sea, eso é como, por exemplo, cando saíamos en C, estábamos no Nerio e decía alguén, imos po gueto. Exacto. E íbamos todos para ali. Exacto. E ibades todos. Poñedeslle nome a todo agora, tío. Que raro falades. Hai que chamar as cousas en inglés. O sea, 2021 as cousas en inglés. Pois Vale. un día fíxome eso Ciro López. E trouxeme 550 personas. Ostras. Eu estaba aquí puñendo un tema gallego, non me acordo cal era, onde, non sei, Boyanca Costobo, non sei, estaba puñendo aquí música gallega. Ostras, Boyanca molan, Mola moitísimo. Estuve traballando aí a ver se os podía traer, pero bueno, estaba complicado por tema de agenda e tal. E a xente flipando, a xente, claro, ven xente de Sudamérica, de tal, e escoitando aí a dous falando un gallego con música gallega. E quedoume xente de aí, xente que, mira, eu teño xente... Son pouca, vale? Son pouca, pero eu teño xente de Valencia, de Extremadura, que de vez en cando entran e ven platos combinados. Que é o que estou vendo eu. Ou ven Galicia Bonita.
Ostras. Sí, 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 é que o mundo de Twitch é un mundo curioso, eh? Non, xa vexo, tío, xa vexo. E de feito Ostras, sí que... ibache preguntar por eso, porque é que a ver, aparte de emitir, eu consumo moito Twitch. Eu non vexo tele, o sea, apenas. Unha serie, ao mellor en Netflix e para. Eu consumo moito Twitch. E estou vendo moitísimo periodista, pero moitísimo periodista que se está metendo en Twitch. Eu non sei se ti sigues un pouco o tema de Twitch, entendo que non. Non me dá a vida xa. Claro. Pero mira, ahora, por exemplo, hai xa 2 ou 3 semanas que se xuntaron Ciro López, o narrador da COPE, o Rubén Martín, narrador da COPE, Daimiel, Anthony Daimiel, e o jefe de Cataluña Radio, creo que é. E fan un lunes pola mañán un programa de charla, debate, análisis de fútbol. 5.000, 6.000 personas, 5.000, 6.000 personas de espectadores. Unha pasada. Ostras, pois temos que facer aquí un multipantalla destos, que estará a xente dicindo, joder, pero vai estar falando toda a noite Fran Hermida. Pero que flipas, eh? Xa solamente Sí, sí. por individual, porque da COP están casi todos, da SER tamén hai algún, Nico Abad fai directos cando son as carreiras de motos, analizándoas, é como un pouquiño, oye, que se está vindo a xente para aquí, eh? Bueno, pues Eles, nada, eles teremos están que vir. encantados, porque ao final, claro, se ti tes moita xente aquí, as empresas veñen atrás. Claro, sí, sí, E por aparte o suposto. sistema de pago de Twitch, que, a ver, non hai que entrarlle na cuenta ninguén. Eu, por exemplo, non sei exactamente canto cobrou, pero sei que Ciro López, por exemplo, o mes pasado, cobrou mínimo 1.400 euros. Mínimo. Hostia, pero aquí Mínimo. hai cartos, en Aquí serio? hai cartos. Hostia, entonces, a ver, Miguel, temos que falar en serio. Esto Claro, temos claro. que montarlo ben, tío. Eu eso sei que mínimo cobrou. Por qué? Porque ti aquí tes uns suscriptores ao teu canal, que poden ser gratis se tes Amazon Prime ou pagando, e ti por cada suscriptor recibes 2,5 €. Ostras. E aparte, tío, que te busques. E eu estou vendo como está vendo como un trasvase, sabes? En plan, sí, vale, vou traballar a radio, vou ao programa, a Estudio Estadio, vou a tal, pero chego a casa, encendo o meu ordenador, clink, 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 aparte aquí dixo que queres. A ver, non te podes queimar, o sea, non podes aquí, pero dixo que queres. Se che veñen trolls, bótalos. Falas do que queres. Joder, se veñen os trolls ganamos moita pasta, eh? Mira que hai moito troll tamén aquí, eh? Se veñen todos os que teño silenciados no Twitter, Migueliño, poñemos 5G no fieiro, eh? Acórdate. Eu Aí me ahora cagas. digo en serio, eu aquí creo que é de feito hai unha noticia de que a televisión de Galicia e a radio gallega vaise meter en Twitch. Porque é que están Ostras. vendo filón. Sí, eu chamaronme cando empecé aquí. Eu son moi pesado. E ti sabes o que te falei como 20 veces. Son moi pesado. E eu empecé a falar a todo mundo. Oye, quero publi. E a un dos que lle falei foron os do Galicia en Goles. E levaron ali un día. En plan, estuve ali falando media hora. E xa me comentaron off the record. Mira que ben falo, xa son un profesional. Off the record. Off the record, eh? Xa me comentaron que eles están moi interesados nesto de Twitch e que queren entrar en Twitch moi pronto. E eu creo que a nós viríanos ben. Porque hai xente que di, no, que vai vir a Gallega, ou vai vir Fran Hermida, porque xa hai canales de Twitch de fútbol galego que están guapísimos. Fica coa bola, non vale furar, a bancada. Vanche ao campo, este fin de semana foron ao campo do Bergantiños a gravar desde dentro o partido do ascenso, fan directos analizando todas as jornadas do fútbol gallego hasta terceira, entrevistan a xogadores. E claro, hai quen di, ora claro, vai vir Fran Hermida ou vai vir do Barro e vai se meter aí e ala, xa nos arrampla ca xente e tal. Pero eu creo que non, eu creo que é bo sempre que veña xente que trae xente. Porque ao final ti traes xente,
E quen che di que a min non me caen 5? E a Fico co bola non lle caen 10. E a non vale Sí, Fran sí. non lle caen 15. Non, e aparte que busca unha plataforma cando están facendo eso, xerar un tráfico cara a ela. O sea, Claro. Miguel, temos que negociar, Miguel. Sí, sí, eu xa che digo que eu estou aberto por unha comisión 10%. E creo que aparte nun tema que nos fai moita falta e que levamos moito tempo peleando, que é o de que nos poñan o gallego no Twitch. Porque é Hombre, porque é a visibilidade que nos dá eso é impresionante. E non hai maneira. Non hai maneira. xa, o que pasa é que, mira, ainda hubo que pelexar para que puxeran o Twitter en galego. Sí, pero este é distinto, porque o Twitter en galego é que traduciran a aplicación. Isto non é que traduzcan, Isto é que ti tes un... Eu agora, por exemplo, teño unha etiqueta no meu directo que pon español. Entón ti entras en Twitch e dalle a filtrar canales en español e sáleche o meu. Bueno, non che sale porque é unha merda de canal, pero saliría o meu. E nós o que queremos é ese filtro. O sea, un filtro que poña gallego, na máis. Sí, pero é eso, coido que moitas veces todo está relacionado con que haxe interés ou non haxe interés, por eso che dicía, é dicir, son cousas diferentes, non? Pero que tamén o único que, é dicir, tampouco había que facer nada do outro barrio e para Nada, que hubiera un nada. Twitter en galego houve que traballar Sí, moitísimo. sí, sí. E eu, por exemplo, pois que son aboado a algunha plataforma destas de televisión digital e todo isto, non hai un contido en galego, é dicir, tipo subtítulos en euskera, en catalán, en suajili, en congoleño, galego non hai. No. Entón, a mí me facía moita gracia cando no seu día saliu aquela xente de Galicia bilingüe, non? Eu dicía, sí, Galicia. Cando que irades, eu estou disposto que fagamos isto bilingüe canto antes. Pero ao final o que hai é que é imposible facer unha vida en galego. O Galicia bilingüe era dos colegios de inglés. Era español e inglés. Sí, a mí me dá a impresión que debía ir por aí, porque naquela época nos contaban unha serie de batallas, non? Que, un colexio non sei onde, que un rapaz falou en castelán, e, bueno, en castellano lo decía, non? Colegio non sei onde, que el crío habló en castellano en clase, e lo castigaron. Claro. Pero ti depois quería saber que colexio fora, e nunca se dou ningún nome, que dicía. É algún colexio público? Non, colexio público non é. E eu dicía, hostia, a ver se vai a ser algún colexio do Opus que de repente se puxeron a dar clase en galego, non? Porque a xente de repente eran destas cousas. Sí, era como da Santa Compañía. Pues esto era igual, ¿no? El caso del colegio donde a los niños los ponen castigados y hablan tal. ¿Y qué colegio é? Uno. Sí. Pues no. La imposición del gallego, que falase moito de la Sí, unha cosa, bueno, tola, non hai quen viva, unha cousa, vamos. Imposición do gallego fixen eu cando foi un estudiar laboral, que falaban todos castellano e dixen, eu falas en gallego ou non falas comigo? Quedaron 3, pero eses 3 falaban en gallego. Sí, pero ao final, eu que sei, os que temos cativos o comprobamos todos os días. Sí. Ti tes un cativo e lle falas en galego, fala galego, etcétera, e o mandas a un colexio e os 3 días o neno parece que de Valladolid. O sea, fala uns a meu fillo a veces solte uns tempos compostos que eu non os usei na miña vida. Xa. Porque a veces digo, joder, eu esa construcción non a fixen na miña vida. E eles sí que a soltan, non? É unha mágoa porque evidentemente a eles pois todo lle entra polo oído e polos ollos. Entón, por exemplo, Xabarín fixo un traballazo espectacular neste país, pero claro, se de súpeto paras o tema do Xabarín e na galega dúas, pois os dibuixos animados que hai en galego pois son o que son. E se os que son xa un pouquiño máis maiores os videoxogos non son en galego e todo o que dicíamos agora, sexamos bilingües, joder, pois todo o que faz en castelán fagámoslo en galego. Claro. Bueno, pois como para os cativos todo iso é imposible, ao final acaban vendo Clan, Boeing e non sei que, e acaban falando, pois, como escoitan, con esos tempos compostos. Está claro, falas o escoitan. Nos criábamos co Xabarín e falábamos como o Xabarín, e estudiábamos tamén, a ver, na costa sempre era todo, en Mazarico sempre dábamos todo en gallego, a ver, as cosas como son. Pero é que hoxe en día Twitter, español, Instagram, español, TikTok, que é o que máis se leva agora, español, Twitch, en español, todo, está todo, Netflix, mira, todo. E xa non só iso, xa non vou entrar en todas esas plataformas que, como diga aquel, aí xa te perdes, non? Pero indo
Imos coller a radio, a tele e a prensa escrita, por ir aos clásicos. Sí, sí. Estás moito peor que hai 30 anos. E algún dirá, buah, que exagerado. Hai 30 anos, pois había tres canles de televisión e eran dúas en galego, perdón, dúas en castelán e unha en galego. E había unha radio en galego, que era a Radio Autonómica, e o resto emitían en castelán, e había pois todos os xornais en castelán e estaba a Nosa Terra, que era en galego. Bueno, pois a día de hoxe colles a prensa escrita Más o en menos. castelán, algúns cobran boas subvencións por poñer unha noticia en galego cada 300 páxinas. Vive el día de las eh, letras del Galicia. Exactamente, Usando emisoras de Google radio. Translate, Home, Usando claro, Google Translate. así leemos certos titulares, non? Que a veces te descojonas de risa, pero Sí, bueno, pero é o que hai. O de Z Tangana eu botei días ríndome do de Z Tangana. Ceboureu. Correcto. Ceboureu. Eureu. Cago na madre. Pois eso é así, é dicir, na radio pois sigue habendo a maior parte das cadeas emiten en castelán e algunhas que facemos en galego, pero non somos para nada a maioría. E na tele, se había unha canle en galego de 3, pois agora hai dúas canles en galego de De 25. 25, exacto. Entón, a oferta mellorou ou empeorou? Empeorou Sí, sí, moitísimo, notablemente, pero moitísimo. bueno, como somos a orquestra do Titanic, que mentras imos afundíndonos aquí, no, todo ben, todo maravilloso, Sí, sí, sí. hai galegofalantes, que isto é unha cousa que non damos E feito. despois Bueno, eso, se pois te nada. comparas cas outras dúas linguas históricas de España, puf, porque é que Mm. máis ou menos, porque a ver, todo o mundo ten pero joder, ti velo o catalán, Merlí, todas estas. Ti podes ver Merlí en catalán en calquera lado, en calquera plataforma. Pero é Sí, que porque hai nós un apoio a eso, e por exemplo, que dicíamos antes, pues ti vas a Movistar e en Movistar, en porque hai catalán teñen. subtítulos en catalán e en euskera, porque hai gobernos autonómicos que pagan porque se faga. Sí, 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 sí. Por que non os hai aquí? Pois porque aquí non se considera que sexa unha prioridade. Ao final hai un problema, e temos un problema como sociedade, e contra eso temos como sociedade temos moitos problemas. Pero en cuestión de idioma temos un problema, e é que téndese a pensar que se defendes a lingua galega estás encadrado dentro dunha determinada opción política, Sí, que pode ser certo, sí. pero que tamén pode que non. É dicir, joder, ti eres galego falante, porque se naceches en Galicia, se os teus pais falaban galego, se ti te sintes galego, se falas o idioma propio de Galicia, pois xa está, e depois poderás votar a quen che dé a gana. Pero parece que, se falas galego e se defendes o galego, é que ti eres votante de... E entón, e o resto nos poñemos no outro lado da trincheira. Sí, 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 Non, sí. é dicir, temos un patrimonio propio, temos unha lingua propia, temos unha cultura propia, e non é nin mellor nin peor que a dos demais. Non é el supremacismo, non, ni supremacismo ni mandangas. É que temos algo noso, que moita xente que non o ten, unha cultura, unha lingua e todo isto propio, encantaríalle telo, e a veces por iso incluso se fabrican de xeito artificial, pero nós témolo. Entón, coidémolo. E iso non quere dicir que teñas que estar encadrado en ningunha opción. É dicir, eso debería estar por riba da loita política. É dicir, defendemos o noso e depois cada quen que vote o que lle pareza. Sí, claro. Sabes que gustanos moito encasillar. Gustanos moito encasillar. Sí. Pa un lado e pa outro, aí ahora non me vou puñer solo pa un lado e pa outro. Se levan chaleco, votan a V, se falan gallego, votan a B. Gustanos, non sei, temos aí ese... Sí, somos los de Vox e los de Nox. Sí, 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 sí. Aí sí que nos mola moito. Pero bueno, se chío, por eso, que sei, iniciativas como esta que temos aí de Twitch en gallego e tal, eu creo que se valoran moi pouco. Moi pouco. E sobre todo porque non saben o traballo que hai detrás. E falo eu que non a levo, o sea, eu disfruto, o sea, a que a leva, a xente que leva por detrás, bueno, ti non nos conoces, ou creo que non, pero bueno, Agos Reigosa, Antón Inobol, Iago Gordillo... Iago Gordillo sí que conoces. Sí, sí. Pois ese está aí tamén no... Boa xente. Sí, moi bo, é moi bo streamer, moi bo streamer. É un artista. Levan un traballo detrás de buscar xente, de xuntar xente, de crear todo o que ahora temos aquí, que, para que te faz unha idea, eu empecé en isto en noviembre.
O sea, o meu primeiro directo foi en noviembre. Eu para chegar a 50 seguidores, que é o que che piden para poder empezar a cobrar, pois botei 2 meses, creo. Mes e medio. Ti hoxe en día entras en Twitch en galego, métenche no que é a comunidade de Twitch en galego e telo ao 2 días. Porque xa somos como a tropa que vai á festa. O sea, xa somos como a tropa que vai á festa. Xa somos 50, 60... Onde hai festa? En Lobelos. Lobelos. É máis económico que a Panorama, Sí, moito sí, sí, máis. sí. Sí. De feito, mañán, que isto quería anuncialos, mañán hai un DJ galego, Bruno DJ, que vai facer un 24 horas creo que en Twitch, en favor do COVID, se non me engaño. Non me quero engañar. Pois hai que poñerse en contra, Todo que todo que recaude como que vai ir para asociacións e tal. Entonces eso, a xente do chat que o busque, que do cancro, perdón. Todo o que recaude vai ir para a asociación contra o cancro. Apúntame aí Xan polo chat. Eso, sí, que pois cousiñas así que eu cando entrei en noviembre acórdome que había 6 personas que metían en Gallego, que levaban a mellor un ano, pero había 6, creo. E agora somos casi 100, non sei, eu creo que estánlle dando pouco bombo, non é por ti, pero estáse dando pouco bombo ao traballazo que está facendo esa xente. Pero, Miguel, que quede aquí, para un día que teño xente véndome, porque teño aquí ao fenómeno, pois para un día que teño xente véndome, que sepades que dá moito chollo e que teñen moito mérito. E vamos co Depor porque estánme rayando co Depor. Bueno, e vamos rajar do Depor. Vamos rajar do Depor. Eu vou ir directo a yugular. Está logo. Mira, tiña un aquí que me imagino a respuesta, pero ti cando empezastes aí en Radio Coruña, cando fostes de Nordés pa aí, creo que fui o ano anterior a que baixáramos. Sí, eu cheguei co Depor en primeira, foi o ano do descenso de Lotina. Foi o ano do descenso, cando chegastes. Estaba en primeira. Non tiven nada que ver. Xa vexo por onde vas. No, eu me refiero que a ver, ese ano baixamos, depois volvemos a subir, tal, vístelo en primeira. E claro, ahora estamos, o sea, acabamos de salvarnos de baixar a cuarta. Eso, quitando o tema de somos do Depor, nos fastidia tal, para ti, como traballador de Radio Coruña, como vos afecta a vos? Porque, a ver, na Coruña hai moitos equipos, vale, está o Liceo, está Básquet Coruña, está a Marelle, está o Crat, vale, pero non seamos hipócritas. Quen move máis xente que todos os demais xuntos? O fútbol. Sí, ademais o Depor é un equipo que non é xa só, decir, podes facer esa lectura xa fora da Coruña, non? É un equipo que move moitísimo, cando estaba en primeira, cando estaba en segunda, movía moitísimo, non? Eu sempre dicía, non, que viaxamos co Depor sempre e tal, eu sempre dicía, joder, é unha pasada, porque vayas ao campo donde vayas, sempre hai xente do Depor, pero sempre había moita xente do Depor, non era que hubiera 3 cunha camisola, non, había moita xente do Depor. E a cantidade de xente que acudía ao estadio de Riazor tamén estaba moi por riba da media que se podía ver en primeira e en segunda. E se este ano non pasara o que pasou, pois pasaría 3/4 partes do mismo en segunda vez, non? Fijo. O seguimento, dende logo, é brutal, e iso é o que fai que, independentemente de onde este o equipo, nos traballamos da mesma maneira que se estivésemos en primeira, é dicir, tes que facer boas entrevistas, tes que buscar bons contidos, tes que seguir, independentemente da categoría onde estás. Xa. Nótalo cando te moves por aí. E o digo con todo o respeto do mundo, non? Pero ás veces vas a campos onde eu, así, lle comento un pouco de coña a Adrián, o meu socio, Adrián Candal, lle digo, joder, Adri, que nos estivemos en San Mamés, tío, e estivemos no Santiago Bernabéu, non? Xa. Eu outro día, por exemplo, fun a Luanco, Luanco, pois estabas nun campo que podía ser un campo de fútbol da Costa perfectamente. Podía ser.
E que, insisto, que ninguén, e o dixen en antena, que ninguén interprete isto de, joder, que sobradito e tal. A ver, Sí, no, eu no, a ver. empecé facendo Estamos ahora eu na empecé facendo fútbol época. da costa, Sí, sí, eu sí, pero empecé facendo fútbol da estamos ahora costa. na época de que, uy, cuidado, tal. A ver, as cousas como son. Mm. As cousas como son. Claro, no, é dicir, empecé facendo fútbol na costa, non me asusto, non? Quero dicir, estás falando dun equipo que xogou nos mellores campos do fútbol europeo, do fútbol español, e que agora mesmo vas a campos, joder, que son pues, de clubes moi modestos, clubes que teñen un meritazo tremendo, que eu dicía, Hmm. oye, que sí, que este campo, joder, é un campo que eso, que podía ser un campo da costa, tío, pero que é un clube dun pobo de 5.000 habitantes, e aquí están en segunda B, e hoxe ven o Depor a xogar, e van a sair ao campo e se van a comer a erva, e comeron a erva É máis o e que non é casi erva. casi comen o Depor tamén, non? Entón, sí que notas moito iso, non? Eu o que espero é que logo dunha tempada como esta, que aprendamos, non? E o que vou dicer tamén, que non se malinterprete, pero eu coido que en moitos momentos estivemos un pouco emborrachados de éxito. A verdade que o que lle pasou ao Depor foi precioso. Pero o que lle pasou ao Depor Puf. é unha das historias máis bonitas do fútbol mundial. Que un clube pequeniño, dun curruncho da península, dunha cidade pequena, que Sí. Coruña é unha cidade pequena, que collan e que ganen a Liga e que gañen 2 copas, 3 supercopas e que o fagan como fixeron e que xoguen o fútbol como xogan. Iso, Netflix, non sei que carallo estás haciendo, Sí, pero sí, tens aí unha porque. peli espectacular, unha serie e tal, non? Entón, eu coido que eso fixo que, que, que pensásemos que eso era de todos os días, non? Eu algo que Sí. lembro cando cheguei a Coruña en 2010 era que había cousas que me chocaban, porque eu o de antes o vivira dunha maneira, pero agora estaba dentro. E percibía que había xente que seguía enganchada o de 2000, 2001, 99, 2002, 2003, aqueles anos, non? Que eu dicía, joder, o coido que a lectura que hai que facer é somos un clube de máis de 100 anos de historia que tivemos uns anos moi bons, e que aparte de ter uns anos moi bons, coincidiu que gañamos, que fixemos algo que fixo moi pouca xente. Disfrutémolo. E agora que non estamos en situación de facer algo similar, saibamos levar esta nova etapa. E a mí me chamaba a atención en 2010, ¿no? Cando dabas noticias de sona fulanito de tal para xogar Sí, no Depor. E así, sí, sí, sí. joder, Sí, vaya sí, sí, sí. matao, menuda mierda, tal. Que, claro, o mellor era porque estábamos dentro e sabíamos o que había, que eu dicía, hostia, coa hemorraxia que temos, ca ferida que arrastramos, co Sí, sí. problema que temos en riba, ostras, tíos, que eses xogadores que a vos poñen moito non poden vir e que eses que dis menuda mierda son xogadores que che van a facer moito servicio, non? Mhm. E eu coido que todo aquilo levámolo mal, e de súpeto, plas, das cun descenso e, hostia, eu lembro que o primeiro descenso moita xente pensou que non ia volver a ver xogar o Depor en segunda, non? E logo dun descenso chegan máis descensos, non? Hmm. E eu coido que moita xente malinterpretou a mensaxe que dábamos algúns, non? Que, bueno, foi toda aquela época de los mamadores e los Sí, no sí, sí, sé sí. qué e tal. Eu volvo a decir, nos manexábamos información que, pois non sei se que non a sabíamos trasladar ou que a xente non a quería coñecer. Pero eu sempre insistí moito en que, tíos, celebremos e tías, celebremos estar en primeira porque estar neste clube selecto dos 20 aquí en España non é regalado. E había xente que pensaba que eso era regalado, que eso ia pasar porque sí, e que o Depor incluso se lle podían dar 300.000 patadas que non vai pasar nada. E, Mhm. sin embargo, nós xa daquela dicíamos non, se lle dades moita patada, se nos vai estropear. E claro, e de súpeto volves a caer. E incluso cando caías a segunda pensabas que o de baixar a segunda e volver a primeira era cousa dun ano, non? Eu Sí, lembro sí. xa o ano do último descenso de discursos de, bueno, pues de puta madre, descendemos, nos, nos, nos purificamos en segunda e veña, Mira, nun ano volvemos para arriba. estou deso.
Estou deso porque, en plan, si, baixamos unha, renovamos, quitamos toda a lacra e arrancamos. E foi cando baixamos a segunda, cando Mira, baixamos a segunda B, agora din o mismo. Quedamos en segunda B e renovamos e para arriba. Eu, pero vamos a ver, pichón. subir é moi difícil. Moito. E o Depor fixo algo moi grande, que foi gañar os títulos, pero tamén fixo algo moi grande, que foi en 2 ocasións baixar a segunda e en un ano subir de novo a primeira. Eso é algo moi grande e que non está ao alcance de todos. E estivo a punto de en 3 ocasións Sí, sí, por un consecutivas cabezazo. baixar e volver a subir. Que eso non o fixo ninguén. Entón eu coido que chegou un punto que era, bueno, podemos facer calquer cousa, podemos noso sitio primeira. Entón, Sí. si circunstancialmente perdemos o paso e caemos un momento, voltamos outra vez a primeira, non? E non é así. E é máis, incluso non fomos capaces de aguantarnos en segunda. E é máis, incluso este ano, cando pensamos que en segunda B íbamos a ir por aí metiendo panas e ganando Sí. tal, que non, tíos, que non, que como estabas dicindo, houve 2 ocasións que estivemos coa auga o pescozo e a punto de ir a A cuarta. cuarta, Entón, eu por eso digo, Uf. o gallá, aprendamos do que vivimos esta tempada, porque foi unha pena que non se puido viaxar, porque eu coido que tería, por moitos motivos, porque unha, Iba a haber eu moita coido que xente. se o Depor, claro, eu coido que se o Depor vai con 2.000, 3.000 persoas, que podía ir perfectamente a Langreo, a Luanco, a moitos partidos, o resultado da temporada sería outro. Pero aparte sería bo que houvese xente neses campos para dicir, ostra, mira onde estivemos. Xa. E cando estemos arriba, Xa. que imos estar, que o Depor vai voltar a estar arriba, o Depor ascenderá, pero que cando estemos arriba digamos, tia, non olvidemos de onde vimos, Porque eu coido que unha das claves de conseguir o que se conseguiu, de todos aqueles títulos, foi ser moi conscientes que éramos os pobres, de que viñamos da miseria, e que viñamos de pasalo mal. Cando emborrachamos de éxito é onde o mellor perdemos un pouco a óptica de que son as cousas e de que estamos a pasar, non? Non agora, pois dentro de que nos tocou vivir todo isto, o gallá tomemos nota e cando voltemos aí arriba non pequemos de soberbia, non pensemos que xa non estar en primeira, sino estar no fútbol profesional está regalado, sino que o disfrutemos cada día, que disfrutemos cada partido e que lle demos moito cariño ao Depor, porque o Depor, o que pasou o Depor nos últimos tempos, nos últimos 20 anos, se o pasa calquera outra entidade se vai a pique. De feito, se están indo entidades a pique Sin por ganar nada. aí, Sin facer nada. sin gañar nada, exactamente. Entón, nada Había ese é debate, de regalado. feito, fai nada, no outro canal había ese debate de, oye, ti, que prefieres? Ter o que tuvo o Depor, a Liga, 2 copas, 3 supercopas, 2 ou 3 subcampeonatos de Liga, que pouco se fala, tamén. Sí, sí. Semifinales de Champions, 6 anos idos... E ahora estar como está? Ou botar 70 anos... Sí, vale, en primeira, pero aí, no medio, que veña, va, un ano octavos de UEFA, bueno, UEFA, Europa League, Conference League, bueno, que lle chame a UEFA, Sí, que sí, todo eso, sí. depende que panadeiro poña o carto este ano, pois ten un nombre ou ten outro. Que prefieres? Eu digo, eu prefiero vivir o que vin co Depor. Vale, Sí, pero agora me jodo. Agora jódome. Claro, Pero eu coido que todo é compatible. É dicir, eu ese debate sí que o vin estes días por aí, non? De o mellor título que hai é estar non sei cantos anos seguidos en primeira. Dis, bueno, vale. xa. Ya, el carallo. Sí. Eso é hasta que ganes un. Sí. O mellor título que hai é estar en primeira moitos anos. Sí, de carallo. O mellor título que hai está na vitrina. Que o que pasa? Que eu coido que non son cousas excluintes. No. A ver, era un debate de eso de, oye, evidentemente, claro. o que queres é ser o Madrid ou Barça, ganar títulos, estar aí, fichar a Mbappé, e a Haaland, e non a Miku. Con todos os respetos para Miku, que calou má boca estes últimos partidos, que rajei moito de Miku. Moito de Miku rajei. E calou má boca. Sí. Calou má boca máis como é debido. Pero, claro, é que, oye, nós o que vivimos, xa non a vitrina, porque, vale, sí, agora vou ali abaixo de Riazor, está ali a copa e tal.
Pero os recuerdos, os momentos, os... Oye, que fomos a Madrid, a casa do Madrid, no cumpleaños do Madrid do centenario, Sí, sí, e foi a maneira. a camiseta de abaixo ca dedicatoria enseñou na Tristán, que non a enseñou Raúl nin Morientes, enseñou na Tristán. Claro, foi a maneira tamén, porque Claro. aparte, joder, hai partidos que son para coleccionar, ¿no? E de feito están en moitas das casas dos deportivistas, pero que iso é así, pero moitos dos clubes o están vendo agora. É dicir, cando sempre parece que están a piques de e non dá chegado. E é o momento onde dis, carallo, a que custa Costa, gañar un título. Costa, Ves? Bueno, pois aquí hai 6, pero hai que dicilo, a mí me gusta as cousas dicilas sin parecer soberbio, non? Sino no sentido de cando che queren dicir o gran título é estar 20 anos en primeira, non gañar un título. No, tío, porque cada vez que estás cerca de gañar algo e flipas porque estás a punto de gañar un título, de súpeto non gañas nada e dis, joder, como Sí, sí, custa, sí. tío, que complicado é. Xa non Costa, che digo Costa. nada gañar unha liga, que son 38 partidos, e con uns rivais e con uns cocos que, bueno, evidentemente o que fixo o Depor daquela a día de hoxe sería imposible, non? Pero custa moito traballo, entón o problema eu coido que todo era compatible. O problema que tivo o Depor foi non saber entrar a tempo no proceso concursal. Sí, E bueno, aí porque é un moita xente che di, debate. claro, moita xente che di, claro, pero los títulos bien que se celebran. Non, é que podías ter celebrado os títulos, podías ter entrado antes no concurso de acreedores e entras en concurso de acreedores en 2005, en 2006, non che van quitar os títulos, son teus, xa quedan para ti. E terías collido o país nunha situación donde era permisible dar certas quitas e certos Xa, privilexios, por xa. así decirlo. Cando o Depor entra en concurso de acreedores, este país está moi apretado, moi fastidiado, e era unha cousa moi impopular decir, bueno, a estos do fútbol imos perdoar, non sei que. No, Mm. no, no, no. E a prova evidente é que, mira, o día que o Depor salga desto, pode andar ca cabeza moi alta por aí, porque a pasta que terá deixado de pagar será ridícula. O maior concurso de acreedores do fútbol europeo e prácticamente vas a pagar case todo céntimo a céntimo. Sí, aí, a ver, eu sempre dixen que eu non me escondo que Lendoiro foi moi grande, moi grande, moi grande, pero foi tan grande como a Cabezón. Foi tan grande como a Cabezón, porque é o que distía, o sea, entramos moi tarde. Que a ver, que non que eu son pro Lendoiro non é a palabra, en plan, oye, Lendoiro fixo o que fixo e aí está a prueba. O sea, non o estou Sí, sí, inventando eu. sí. Mira, Miguel, si o tema non é ser pro ou contra, é que un dos grandes problemas que tivo o deportivismo nos últimos tempos foi este rollo de trincheiras, de soy pro, soy contra, soy del outro. Bueno, primeiro somos blanquiazuis, Sí, sí, punto. sí. E depois Eu, xa a partir de aí as personaxes, o sea, cada un dos eu Twitter protagonistas. Depor deixeino por isto, O sea, eu Twitter Depor vexo moi raramente porque suena o dianteiro da cultural. E a primeira resposta é con Lendoiro traíamos. A segunda resposta é gracias Tino, celtista de mierda. A terceira, chaval. E entonces eu Xe, é moi aburrido, moi aburrido. quiteime dai. Claro, entón por iso che digo que eu creo que podemos valorar as personaxes e a todos os protagonistas en función do momento no que están e sin necesidade de dicir branco ou negro. Xa. Sabes que pasa? Que con determinadas figuras ou dis que todo é maravilloso ou eres el enemigo público Sí. número uno, ¿no? Entón, eu coido que Lendoiro, é dicir, imos poñer as cousas na balanza. Bueno, pois nun lado da balanza temos que poñer Lendoiro preside o Depor nun momento onde existe un estilo de presidencia que a día de hoxe non existe. No. Non é posible levar un clube de fútbol profesional como levaba Lendoiro naqueles anos. Iso que quere dicir? Que está mal? Non, quere dicir que igual que falábamos ao comezo, que os medios de comunicación cambiaron e hai que adaptarse a todos eses cambios, o fútbol mudou. Entón, o modelo presidencialista xa non existe. Moita xente se sorprendía naqueles anos da pouca xente que traballaba no Depor. Dicían, hostia, pero como unha estructura como o Depor, un equipo que va a Xa. Highbury, a Old Trafford, hostia, e
vas ali a sede do club e son Nicanor e el del tambor. Claro, era, e dis, eso a día de hoxe é inviable. Lendoiro, naquel fútbol, con aquelas armas, con aqueles recursos, conseguiu o que non conseguiu moita xente. Pero es que se empufou, sí, pero se empufaron moitos. Sí, sí, Pero o sí. Celta se empufou, o Villarreal se empufou, e non gañaron nada. Entón, el, xa digo, un gran problema, pois o mellor non entrar en concurso de acreedores antes, por exemplo, non? Pero bueno, ou igual deixar que aquela débeda fose unha bola de neve que colleu unhas proporcións que xa era ingobernable. Pois o mellor, decir, podes poñer nun lado da balanza que foi capaz de armar uns equipos espectaculares, que foi capaz bueno, pues de crear todo aquel superdepor e de todo o depor que ven despois, que foi capaz de, bueno, pues de ter ideas moi boas dentro do mundo do fútbol, e no outro lado da balanza, pues podes dicir, coido co tema da débeda, se lle foi das mans, e que nunca pensou que a economía fose a influir de tal maneira no deportivo en minúscula, no aspecto Sí, sí, deportivo. sí, sí. Nos equipos. Moitos dos presidentes daquela época nunca pensaron que iba a haber mecanismos que che iban dicir, non, ou gastas menos ou non che deixo inscribir os futbolistas. Claro. Nunca pensaron que eso iba a ser así. Entón, pois estaban acostumados a recurrir ao endebedamento para fichar, non había control salarial, non había estas Non había nada, historias non todas había da Liga nada. de Fútbol, non había nada, ou había moito descontrol, collían o diñeiro da televisión e dicir, e canto máis diñeiro, é algo que se fala agora co tema da Superliga, non? Es que necesitamos máis diñeiro, joder, é que canto máis diñeiro tedes, máis cartos Claro. gastades. Entón, isto é unha trituradora de cartos era un que... descontrol. Eu non sei se Claro, vistes a serie que sacaron de Jesús Gil, que, bueno, non a vi. no, pois é recomendable. Sí, falaronme dela. Sí. Fala un pouco deso de que, claro, é que os xogadores do Atlético de Madrid naquela época, que Jesús Gil, a ver, agora non vou estar metendo a pata, non? Coincidiron tanto Gil como a Lendoiro, como a Caneda, Lopera, Lopera, etcétera, etcétera. Eguizábal no Logroñés, eran modelos presidencialistas onde sabías que tiñas unha serie de ferramentas a túa disposición e botabas mandelas, Claro. pedías créditos, endebedabas, sí, apúntame aí que logo che pago. Na serie sale perfectamente explicado como os xogadores do Atlético de Madrid tiñan dúas nóminas. Tiñan a nómina que se enseña e despois tiñan a nómina entre comillas. Miguel, non son o Atlético de Madrid. No, pero me refiero que sí. Pero me refiero que aí salía. É como pedían préstimos, que pedían préstamos con unha empresa que despois a mandaban a outra empresa, e resulta que a empresa non existía ningunha. O sea, era unha época de total descontrol. Claro. E o cambio foi enorme. No, por eso che digo, era un modus operandi, é dicir, que é o que fai a Liga de Fútbol Profesional posteriormente? Pois como aquel que ten cartos derrocha e lle poñen un tutor ou un administrador. A Liga de Fútbol Profesional establece un mecanismo que di non podemos seguir gastando cartos, non podemos seguir endebedados e máis, hai que pagar o que debemos. Que é moi lóxico, é dicir, que claro, que un tío que ten unha empresa que debe 4 pesos e ten a facenda chamándolle a porta todos os días, pois tiña que estar indignado cando escoitaba que os clubes de fútbol debían miles e miles de millóns. Entón, señores, miles e miles. Claro, pagamos os nosos impostos, ti, eu, os que están aquí vendo este encontro, todo Dios, verdad? Sí. Pois os clubes de fútbol tamén, porque ademais xeneran cartos. Cal é o problema? Que a diferencia de nós, en vez de coller os cartos e dicir, bueno, vou separar isto, que teño que pagar estas cousas, e con isto ficho, era, con todo isto ficho, e bueno, e isto xa o pagarei cando teña tempo, non? Claro. E pasou o que pasou. Entón, por eso che dicía, Lendoiro, pues, cousas ben, e houve outras cousas que non lle foi tan ben. Agora non vou a tirar de bola de cristal cando se dirá, isto con Lendoiro a día de hoxe. Home, non sei, eu coido que toda esa xente que funcionaba con esos modelos presidencialistas a día de hoxe, co modelo de control económico da Liga, serían pois como se lle intentas poñer un corsé dunha bailarina a un obeso, é dicir, non iban a estar... Claro, o sea, este rollo de dicir, cantos cartos tes? 10 millóns, vale.
pois isto para viaxes, isto para canteira, isto para non sei que, isto para tal, isto que lle debes a un banco, isto que lle debes a Facenda, quedanche 4. Aí tes 4 millóns e fai a plantilla con isto. Joder, é que me fan falta 5, dame un máis. 4. 4, exacto. Eso lévano fatal. De feito, Lendoiro traballou un ano con certo control económico e foi o ano que se quedou coas fichaxes paseando en descapotable pola cidade e sin Sin inscribir, escribir, sí. Geijo porque foi Geijo é o que non eran entrou. Geijo e Marchena. Entrou Marchena Entrou e se quedou Marchena fora e quedou Geijo. fora Geijo. E era nese momento onde dicías, bueno, a ver, joder, isto se fixo toda a vida, eu traigo a fulanito de tal, o ensino diante da prensa e fago recoñecemento médico e non me van a permitir inscribilo. No, Xa. no, Xa. no, é máis, non é que non che permitan inscribilo, que che di, mira, este non o vas a inscribir. E aquel e aquel os tes que vender, porque non che entran no Excel. E os Sí. tes que vender. Sí, é que tal cual. Claro, mire, pois ora quédame perfecto para hilar. Xa que falamos de control económico, e oye, ti tes isto, para facer a tua plantilla, quédanche 4. E venche un amiño. E dixlle, quédanche 4. E gasta 6 en segunda B e pelea por non baixar a cuarta. Que pasa aí? Porque eu estou escuitando que están deseando que se quede. Eu non teño nada en contra dese señor. Nada. Pero... Cuidado, Eu non teño nada en contra de ninguén, sabes? E a medida que pasan os anos, cada vez son máis de filosofía zen e de Sí. vive e deixa vivir. Pero isto é deporte profesional, non? E igual que os demais nos debemos ás nosas empresas, é dicir, se a min se me escapa toda a audiencia, posiblemente o meu xefe me colla por unha orella e me diga, Francisco, que facemos? Porque isto non funcionou, Claro. Entón, o meu coido que é evidente. O Depor é a primeira vez na súa historia, que sae nunha competición, nunha liga, como o portaavións máis grande de todos. Con Porque diferencia. cando conseguía facer o que fixo, gañar os títulos en primeira, non era o coco, No. Estaba máis o Madrid, o Barça e uns cuantos máis. E en segunda, os anos o ano do ascenso de Fernando Vázquez, Aí non iso foi éramos o unha primeiro, miragre. Sí. Unha miragre. E logo, si queres, falamos daquelo que a mí me parece que non se lle deu o suficiente mérito que se lle tiña que dar. Pero este ano, sí que en segunda B, eres ti o monstro, que eres infinitamente máis grande que todos os que tes ao teu redor. E o resultado, tío, dixeste, si gastaches toda esa morterada e ao final como un máximo premio é quedar onde estás e incluso hai un par de momentos na tempada que estás dicindo, ostras, que me von ir a cuarta e ollo que non me vaya a quinta, Sí. pois eu coido que os datos falan por si mesmos, non? E sin embargo, aí está. Bueno, agora mesmo o clube ten un dono e todo o que pasou durante os últimos anos pois nos trouxo hasta aquí. É que afortunadamente ten un dono, porque claro que molaba máis o sistema anterior, pero posiblemente se non chega a aparecer a banca, pois a saber como estábamos a estas horas, non? Desde logo, boa pinta non tiña. E no momento en que aparece alguén e pon esa cantidade de cartos, pois se pos os cartos, pois ti decides o que queres facer. O xoguete é teu. Sí, está E claro agora a que... banca decide se eles creen que os cartos e a inversión do vindeiro ano está en boas mans, bueno, pois eles saberán. Desde logo, o criterio deportivo desta campaña di o que di, e que a tempada foi un fracaso. Foi... E xa non a tempada... A ver, que a tempada tamén, Pero xa a gestión de... o caso Rolán... Mira, a Carmelo del Pozo deronlle por todos os lados. Sí. E eu volvo de antes, non? Pros e contras. Igual que podo dicilo de Richard Barral. O Richard Barral, pois, ten traído xogadores vos ao Depor
e ten traído xogadores que, en fin, non? E posiblemente pois este ano fixo contratos a xogadores que non merecían esos No. contratos, non? Pero, por exemplo, Carmelo del Pozo, bueno, pois eu coido que cando as cousas van mal é moi complicado facer ese exercicio de balanza que dicía o antes, dimos Mm. poñer os pros e imos poñer os contras. Con Carmelo, claro, a cousa acaba como acaba e todo mal e todo un asco e todo tal. Bueno, Carmelo, por exemplo, fixo un equipazo O que era primeiro un ano. señor equipo O primeiro ano. o do primeiro ano, o que non ascende en Mallorca. É dicir, O do primeiro ano é un equipazo, tes, eh? claro, tes ti culpa de que o equipo se lle caia a Nacho González a mitad de campaña. E tamén digo, e Nacho González era un señor entrenador, pero, bueno, un adestrador que se lle caeu o equipo e que non foi capaz de darlle a volta. No. Eso é responsabilidade directa dun director deportivo? Home, a responsabilidade do director deportivo é escoller os adestradores, por exemplo. Con Nacho tiña moi boa pinta e eu coido que Nacho foi o último adestrador que fixo xogar ben o Depor porque fixo grandísimos partidos. Sí, sí, E sí. despois, bueno, atopou a Martí, que Martí foi capaz de corrixir o rumbo e, bueno, pues chegaron aí os playoff, inda que no último partido da campaña, pues para min é un rotundo fracaso que fai Martí, ¿no? Sí. Pero aquela plantilla que sí que era responsabilidade dela, aquilo era un equipazo. Aquelo era un equipazo. Eh, mira, vouche dicir, porque preguntabas por Roland, que eu a veces como falo en Windows, empezo a abrir ventanas e me perdo xa. Imos volver a ventana, Roland. Gran Eh, streamer, por cierto. Gran streamer. o, o ano Sin o ano coñas. pasado, sí, Non é capaz nin de poñer o nombre foi, ben. Chamouse Deigo. joder, Fixos a casi cuenta nada. e Di, chamouse madriño. Deigo. Impresionante. Espero que lle apunte mellor a portería alá en Exipto, pero bueno. Pois dicíache, o segundo ano de Carmelo del Pozo, claro, é un Depor moi condicionado. Ten que facer unha plantilla pois moi condicionada. Equivócase buscando un adestrador. O sea, a min trabucouse buscando a Anquela, porque Anquela non era un adestrador No, para o Depor, no, polo menos no. por moitos motivos. Futbolísticamente vímolo todo e eu coido que non era un adestrador para facer carreira no Depor. Pero lembro un Rayo Vallecano Depor, agosto, setembro, debiu ser, porque eu estaba ali no hotel de concentración do Depor, unha calor, que aquelo era verán, e eu coido que era o último día de mercado. E Carmelo andaba como tolo. Andaba como tolo, porque ademais Carmelo en ese sentido era un tío que veía fútbol a todas horas. Ele estaba ali, estabas almorzando e Carmelo xa ia a ver un partido do filial do Getafe contra non sei quen, e unha vez que acabara ese iba a ver o xuvenil do Real Madrid contra non sei quen, e logo iba a ver a non sei canto. E logo iba a falar con xente do Atlético de Madrid, porque el tiña apalabrado a Mollejo e a Montero, pero dependía da venda de Roland. E a venda se fixo naquela madrugada. Eu lembro estar naquele hotel e había un balbordo, había movimento e tal, e un Xa. rollo de moverse por ali, ostras, a ver que pasa, hostia, están vendendo a Roland tal. E a primeira hora da mañá, xa cando sei que a operación está quente, conseguimos dar a noticia de que efectivamente o Depor, porque de vez en cando damos noticias, e conseguimos dar a noticia de que o Depor vendeu a Diego Roland porque vexo o presidente, a Paco Zas, ali Ai, meu pobre. almorzando no hotel, e digo, oye, está feito, está, di, sí, acabamos de pechalo agora na madrugada, e esa xente non dormira en toda a noite, que las caras eran un poema, pero venderon a Roland porque era imposible mantelo no Excel, como dicíamos antes, e Sí. ademais era necesario buscarle a saída para poder traer futbolistas. O que pasou este ano con Roland, o sea, a Carmelo non lle permitiron facer. O Claro. deste ano, pois é lóxico que a propiedade se cabreara, porque ao final é, bueno, pois como paga a banca, me quedo con él É e, aire. bueno, pues que máis dá, como dice el outro, como máis dá 8 que 80, pois xa dá igual, veña, que se quede e que paguen eles e, claro, e é Aparte, donde, pois aparte despois non sei eu chega o se mes de xaneiro e a propiedade che di, no,
este tío, vendédelo porque isto é un queimadeiro de cartos. Aparte, non sei se eu me acordo mal, porque agora estou falando de memoria, pero acórdame que era, estaba acabando o mercado, quedámonos con Roland, Mm. Roland ten que arrancar para o Uruguai, botar 2 ou 3 semanas en Uruguai para arreglar papeles, vir para aquí un mes sin entrenar, poñerse en É que forma. ese é o problema, é dicir, houve tan pouca capacidade de previsión É que, joe, que esa xestión, o sea, é unha chapuza que te quedes con el, pero é unha chapuza que non contes con que se realmente estás xogando a iso que se vai a quedar e a dicir, ei, este tío ten que estar xa para empezar a liga e poñer a camiseta e home, como dis, ten que ir alá, ten que arreglar cousas alá, ten que vir, ten que arreglar papéis, logo tal. Decir, non estaba facendo pretempada, non estaba no, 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 adestrando no, co no, equipo, entón, eu eso claro, vai acórdome. a comezar a liga e non está para competir. Entón, claro, dis, a ver, isto é unha chapuza, o sea, se estás xogando a non vendelo e a que se quede, tío, pois te non forma para poder xogar. E ao final, o Depor este ano falábamoslo estes días, non? Que falabas, por exemplo, ti agora do tema de Miku. Miku cumpriu. Miku ven aquí a ser unha peza máis na dianteira do Depor e acaba a liga e fai unha cantidade de goles en proporción aos minutos xogados que nunha tempada de 38 partidos pois sería unha tempada moi decente de Sí, goles sí, de sí. Miku, pero ollo, ten que haber máis dianteiros que complementen eso. O problema que cando Miku chega xa che din que vai estar en forma ao redor do mes de decembro. Entón, a mí me parece ben que digas, vale, pero eu coido que é un tío que ten calidade e vou apostar por el. Mico, que veña. Espero ata decembro para que se poña en forma. Pero o modelo de liga deste ano é un modelo moi pequeno. Foron 24 partidos e o corte para xogar por ascender de categoría se produciu moito antes. Se produciu con 18 partidos. Entón, Ujú. vale, vou esperar por un ata decembro, pero ollo que en decembro isto xa vai casi cociñada a tempada. Vale, moi ben. Cales son as outras opcións? As outras opcións foron Bobí, que non lle apunta o arco-iris. A outra opción foi Preguntaban aquí antes, ti crees que Bobby tiña que tirar en Old Trafford ou non? Preguntaban aquí antes. eu creo que Bobí tiña que tirar para Moscú e non ter vido. Eso creo que tiña que ter feito, Canto pero daño fixeron eses 2 goles ao Fuenlabrada, madre mía. Que eu creo que estaba sí, fora, sí, Non sei, aí a miña opinión sí, de pero na Coruña namorámonos pronto, e por Sí, eso sí. tamén este final de tempada nos ven ben no sentido de que ninguén fixo nada do outro barrio e entón tampouco dis, ai, hai que quedar con este, non? Entón, nada, nese sentido quedou todo moi no sitio. Pero bueno, por rematar o que che dicía antes, Bobí que non lle apuntou un baúl, Rui Costa que viña con sobrepeso e Roland que non estaba para xogar. E o cuarto dianteiro Miku que iba a estar para decembro. Claro, E claro, empeza a campaña e dis, joder, este equipo non marca goles. xa. Claro, como? Como os vai marcar? É que ao primeiro, claro, tiña esa dúda sempre de, oye, será a plantilla que é tan mala? Será Fernando que xoga moito a defender? Porque a Vázquez sempre se lle, polo menos o que eu escoito no meu ambiente, que é que sempre foi defensivo e sempre é defensivo. Pero, Non, sempre non. Pero pero nestes claro, é que últimos ao mellor anos quizáis tocoulle. tocoulle. Pero claro, é que Mm. dicías ti, joder, é que arriba moito tampouco temos, É que Vázquez o que xogou foi a dicir, bueno, pois como non teño capacidade para marcar moitos goles, eu vou xogar a non encaixar. E entón, como xogo a non encaixar, bueno, pois malo será que algún destes que teño arriba, que nunha xogada estratégica, que tal, non faga un gol. Hmm. E entón levou o tema a un 0-0-1. Claro, que o Depor en condicións normais e co gasto salarial que tivo tiña que ter aspirado a outra cousa. Claro que sí, pero é lo que lle puxeron foi esa dianteira que estábamos comentando agora. Hmm. Entón, pois claro, agora a final de temporada, pois bueno, se poden facer outras cousas. Por que? Bueno, pois porque o equipo entra noutra dinámica, que iso é importante tamén, porque con Miku xa tes un dianteiro, pero primeiros partidos da temporada que arriba non tiñas nada. Nada, nada. Nunha plantilla de 6 Uh -huh. millóns. E a mí é o que me dá medo que oye, que eu o que entendo de fútbol no fútbol manager, no FIFA e no comunio. Pero a min que un Sí, señor sí. tendo, con todo o respeto do mundo, tendo 6 millóns e pico de euros en segunda B,
me faga un equipo que non lle marque nin o arco iris, confianza non me dá, Confianza non me dá. Porque no Os medio, datos están aí. na dianteira tal, pero no medio, vale, sí, nombres, tiñamos moitos nombres. Pero, na miña opinión, tuvo que vir un chavaliño que se chama Villares a dicirlle a xente, estes con este balón xójase. Non se fan casas, xójase. Mira, Tócalo e móvese. do mellor desta campaña ter atopado un centro do campo como Álex Bergantiños, que tamén é outro acostumado a levalas de todos os Sí. cores, e ao final Álex Bergantiños e Diego Villares. Sí. Eu decía outro día no Twitter, Bergantiños e Villares, e a partir de aí construímos. Porque eu acordo primeiro que vías a Uche, que era en plan está xoando ao fútbol profesional, sabes? Estos eran solteiros contra casados. Uche, que era, en teoría, o mellor centrocampista da categoría con diferencia. Con moita diferencia. Sabes que pasou? Eso que este é un ano que para estar en segunda B ainda non lle foi malo Depor, non? Sí. Explícome, en canto a escenarios dos partidos, porque ao final, bueno, pois na primeira parte da campaña foches a pasaron a San Lázaro, foches a Malata, foches ao El Mántico, bueno, son campos de fútbol moi, non? Tocou cheir a Guijuelo, tocou cheiro de Unionistas, tocou cheir a Coruxo, bueno, eran 2-3 campos, non era... Sí, 2-3. Eu falaba un día con Luis Rodríguez Vaz, non era, joder, aquela segunda vez hai anos, deste, se xogar co Sestao, con el Amorebieta, con el non sei quién, aquilo era unha tragedia todos os días, non? Pero sí que é certo que coido que houve xogadores do Depor, precisamente seguro que moitos dos que van marchar agora, que sí, se puxeron no pelexo, bueno, sei, hai que xogar en segunda B, tal, moi ben, tal. Pero despois cando chegaron e viron determinados campos, dixeron, hostia... Cuidado. Claro, o partido que fai o Depor, por exemplo, contra o Coruxo, eu estou vendo o equipo quentando e está aí, está grabado, está aí a retransmisión, o coido que está en YouTube. E eu, antes de comezar o partido, dicía, hai xente que está impactada con este campo, E a proba é que depois empeza o partido e ves que, bueno, que parece que estás xogando cas botas cambiadas de pé. Sí. Estás incómodo, que non, que este campo non, joder, que mal bota o balón, non sei que, a valla aquí ao lado, que pouco espacio, que pequeno, que mal rollo, que... Xa. E isto é a segunda vez, e o vindeiro ano, pois, en teoría vai ser unha cousa un pouco diferente, porque na primeira federación, bueno, pois é unha primeira premium, é dicir, con equipos, pero que, bueno, algún escenario destos así, é dicir, é moi posible que che toque volver ao Reina Sofía, ao campo de Unionistas, non? E, bueno, pois é o que é, era un campo en obras. Xa. Estarán un pouco máis avanzadas as obras, non? Creo que lle fai o campo a algunha empresa que non é a que fai a autovía da Costa da Morte, entón creo que avanza. Que vai estar acabado. Pero, bueno, un campiño que, en fin. Mira, pídenme aquí exclusivas. Pídenme aquí, non teño o rótulo, cago en tal, non teño o rótulo do Chirincirco, non o teño aquí, Pero... Cantos estamos xa Cantos estamos? 26 ahora mismo. 26, bueno. 26. Vale. Pídenme aquí info sobre Bicho e Miki Villar. Interesan ao Depor, Bicho e Miki Villar? Sí, son dos xogadores que está seguindo o Depor desde hai un anaco xa. Bueno, eu incluso falando con o meu compañeiro Adrián Candala hai pouco, cando estábamos co chollo aquel, no, de a ver se o Depor está en primeira ou en segunda federación, hai que esperar en que categoría estás para planificar, e eu decía, mira, a Bicho e a Miki Villar os traes, che fan a bio en primeira e en segunda, da igual onde estés. E eu sei que, bueno, o Depor está traballando son dos xogadores que interesan, non sei se xa lle pasaron ofertas, se xa tal, pero son dos xogadores que dende logo interesan, e ademais, como este ano, pois, Rubén de la Barrera vai a ter máis responsabilidade a hora de facer a plantilla, son dos xogadores que lle gustan, e aparte, bueno, el coñece ben a segunda división B. Eu coido que Miki Villar é un xogador diferencial e que este ano para mí sí, o Gallao, o Deportivo era un Miki Villar. Sí. E, home, pois que che vou a dicir, un centro do campo
Bergantiños Villares, bicho. Pillares Bergantiños, bicho. Joder, a xente se pon pinocha xa Sí, pensando sí, neso, sí. non? Sí, sí, sí. Bicho, a ver, bicho foi un futbolista, foi unha mágoa, non? Porque a veces eu coido que queres, non o digo por el, digo, evidentemente a ti te chega unha oferta para estar no filial do Barça Claro, claro. e como non vas a ir, Claro, non? claro. Pero coido que acelerouse moito o proceso de formación do futbolista, non sei se o que sucedeu frustrou as expectativas de Bicho e iso fixo que entrase aí nun bache que incluso coido que se traduce a nivel físico, non? Aquel Bicho que xoga no Fabril no último ano e que basicamente está lesionado todo o ano. Sí, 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 sí. Moitas veces cando o futbolista encadea lesión tras lesión, a veces débese a factores físicos, non? Pero a veces débese a factores emocionais. O sea, un tío que non está ben, que está, joder, frustrado porque non lle saíron ben as cousas, porque traballa, porque o intenta, porque non é lesionable, É é difícil lesionable. tamén gestionar o éxito ou eso, que ti seas, eu non sei cantos anos tiña cando marchou, pero que con 17, 17 anos creo que eran, 17. veña ao Barça e che diga, que che quero aquí. E despois eso non acabe de cuajar, é que complicado gestionar eso, Claro, e eres moi novo e che toca pois lidiar con cousas que, bueno, pois se a xente de 17 anos ten as inquietudes e preocupacións que ten, pois este rapaz tiña unhas inquietudes e unhas preocupacións que eran diferentes, non? E eu Xa. coido que pagou unha peaxe importante e que pouco a pouco pois foi levantando o vuelo no Racing, tal, e que este ano topou o seu lugar no mundo no Compos. O Tremendo que pasa que, Compos. Tremendo. claro, o Compos a mí me parece que este ano fixo un temporadón. Era un equipo moi limitado, un equipo sin gol, con moi pouco gol, dende logo, e que se chegan a ter gol, ollo con Sí, eles, sí, non? sí, Pero era sí. un equipo con unha plantilla moi curta e para min foi posiblemente o equipo mellor traballado da categoría. Me parece que Iago Iago Iglesias é é un un técnico fenómeno. É un espectacular, fenómeno. espectacular. Coido que Bicho encaixou moi ben neso. Bicho fixo un temporadón e precisamente agora eu coido que chega o momento de aproveitar a inercia positiva de, vez de facer un ano completo, de ter moi poucas lesións, vez de ser dos mellores centrocampistas da categoría, joder, vamos a intentar agora facer isto na casa. É na casa. Eu coido que a él lle faría moitísima ilusión facelo na casa. Seguro que tamén vai a ter ofertas porque non pasou desapercibida Eu creo a que o temporada Compos, que fixo. va, póñeno aquí no chat, e a min dame pena, pero eu creo que o Compos van a desplumar. Eu creo que van a desplumar. Posiblemente. Porque hai un xogador que me encanta a min, que é a Belenda, Brais Abelenda, que me encanta, que me encanta. Queres unha primicia? Sí. Sí, sí, sí. Exclusiva. O Depor tamén sigue a Brais Abelenda. Sí. Sí. É que a min encántame. A min ese rapaz encántame. Joder, menudo roto se fixo o Depor, sobre todo alá en San Lázaro. Encántame, encántame. No, Son exclusinda no, que van chamar a respetademe ao invitado. Respetademe ao invitado. Exclusinda no. No. Estou falando con un periodista. Por favor, respetademe ao invitado. No, pero era fora... 26, pero guerrilleiros, Sí, son guerrilleros. Pero eu creo que eso é o Compostela fixo un temporadón. Vai ter complicado que non lle... Xa empezando por Iago. E o resto eu creo que o van esplumar. E dame pena, porque... Pero... Mira, preguntan tamén por Luis Fernández. Que tamén creo que Luis Fernández creo que acaba contrato. Que está en... está por Grecia, por... Sí, en Grecia. Está en Grecia. E preguntan tamén se pode ser ese outro retorno. Pois o Depor estivo moi interesado en traelo de volta no mercado de inverno. Querían pagar, creo, incluso. Sí, que foi bueno, onde a o señor banca... dos 6 millóns. O señor dos 6 millóns quería pagar, que lle parecía pouco. Sí, porque aparte de como estás dicindo, o xogador que acaba contrato, entón cando gastas a morterada que gastas e ainda lle dis á banca que queres pagar por un futbolista que vai quedar libre en 5 meses, pois claro, dixo a banca, mira, non se gasta máis, punto. Eu de verdade, digo sin acritud, sin...
Eu gustaría meter o peito dese señor para entrar nunha oficina da banca e dicir, yo isto, dame 400.000 euros. Pero por qué? Teño un canal de Twitch. Pero Teño... sin avalar, No, Sin avalar nada. ti damos. Claro. Confía en min. Pois É que, xa cando cuidado, cadre xa volvo. cuidado, Mama. Sí, sí. Oje, mira, que fan aquí contra exclusiva. Que teño a un chaval no chat. Vou chamar chaval, Lorquiño. Dame besitos. Que foi o que me conseguiu a entrevista con Lara, do Burela. E foi o que me conseguiu a camiseta do Burela. E tamén ten aí man no Deportivo, non sei exactamente donde. E dime que o Depor falou con Luís fai unhas semanas. Sí, a ver, evidentemente unha vez que o futbolista sonou no mercado de decembro, se segue a mesma xente dentro do clube, se supón que se en decembro che gustaba, agora che gustará, e máis agora mesmo que Fran queda coñéceme, libre. Dime, Fran coñéceme. Lorquiño. Pois depende. Por ese nome Pon non. o nombre O sea, aí. pode decir, Eu sei que traballa na lonja. non será de Fisterra, non? No, de Burela. Ah, de Burela. Mm. Ah, vale. Coido que me vou situando. Vaise situando, Fran. Boa Pero xente, boa xente. Tan boa xente como Eneco Bóveda, preguntan aquí. Eneco que ben fala, Eneco, Que pouco me gusta no campo, pero que ben fala, Había un entrenador, esto entre nós, porque somos 26, había un adestrador do Depor que dicía, joder, tío, é que somos unhas nais, tío, non damos unha mala patada, teño os centrocampistas que non dan estopa, non paran o xogo dos rivais, os rivais nos paran a patadas, eles nada. E ainda por riba, joder, teño aí un defensa vasco que ven do Atleti de Bilbao e non dá unha puta patada. O tío fala como Dios, joder, filósofo, e non dá unha patada. Nada. A min gustaríame, eu digo totalmente en serio, gustaríame que lle fose mellor a Eneco Bóveda porque por moitos motivos merece que lle vaya moi ben. A mí pareceme un auténtico señor. A min. Sí, a ver, un tío que ve o fútbol moi ben. E pareceme que vai ser, non sei se opinas o mismo, pareceme que vai ser un gran entrenador. Entrenador, sí. A mí me parece que vai ser un adestrador moi bo. Sobre todo por... A ver, eu digo en serio, non é... Evidentemente pensas en deixar adestradores na casa e pensas nos criados no Depor, Sí, non? sí. Pero é un tío que ten a filosofía lezama e a mí me encanta esa mensaxe que lle podería pasar a xente nova de, tíos, o importante é o equipo, eres unha peza dentro dun equipo, porque é un tío que cando falas con el deses temas ten moi claro que o do individualismo nun vestiario como que non, é dicir, que aquí cada un temos a nosa cota e cada un ten que tirar pa diante para que a suma do colectivo pois sexa boa e tal. Ten esa conciencia de equipo, de colectivo, de humildade, de... E por eso digo que ten un discurso tan bo que me encantaría que lle fora mellor no terreo de xogo, porque tamén é certo que moitas veces é dos máis vapuleables, que ás veces di, joder, tamén somos unha afición que a veces collemos a alguén por banda e, joder, parece que matou a Kennedy, non? E eu moitas veces teño dito, joder, o gañar o fútbol fose tan fácil como dicir, joder, vale, pois este o que non funciona, vale, pois quito a este, poño outro e xa funciona. Sí, eso sí que somos... Pero pa bo e pa malo, pa bo e pa malo, o sea... E o Gallá Eneco lle fose mellor, porque xa digo, un tío que vale moito a pena futbolísticamente falando e que depois é un tipo que, joder, nestes tempos donde nas salas de prensa a veces te durmes porque todos son clichés e frases feitas. Joder, Eneco di cousas moi interesantes. Eu tens que perdonarme, pero eu unha rueda de prensa non a vexo. É unha entrevista... Porque que eu creo que antes de arrancar... A ver, hai casos, hai casos. Pero eu creo que antes de arrancar sei o que vai dicir. Se há unha rueda de prensa pre-partido, son un equipo moi duro, entrenan moi ben, arriba fan moito daño, defenden moi ben, non hai rival pequeño... Dixe ti, meu, pregunteiche se viña teu tío a festa, sabes? Non che preguntei por... É que parece que entran co chip de A, B, C, D. Fuera. Sabes que pasa, Miguel? Que a mí por eso a veces me chama a atención que metan a pata nas salas de prensa. Xa. Porque eu digo, a veces somos moi previsibles os xornalistas e por eso a veces
Bueno, pois nas salas de prensa eres máis convencional, non? Posiblemente as preguntas as preparas máis e tal, cando é unha entrevista que tes ti, por exemplo, nós no noso programa, non? A entrevista Ujú. dun tipo que está con nós. Na sala de prensa, pois tiras un pouco de dicir, bueno, pois non vou gastar pólvora aquí, non? Pero eu ás veces alucino, non? Cando futbolistas a veces meten a pata con declaracións que fan nas salas de prensa, e eu moitas veces digo, hostia, tío, o sea, sabías de sobra que íamos preguntar iso, Sí. porque era de sota, cabalo e rei, o sea, e non a traes preparada. Mira, A veces que quedas asombrado. así a fío de eso, porque estamos ahora nun mundo que é, bueno, xa non falemos de que en primeira división a pé de campo podes preguntar na máis que é o que o señor detrás se che deixa preguntar, el innombrable, le llamo yo. Non entremos en Que eso. vas? Non entremos en eso. Pero extrañache que neste mundo de tanta corrección, tanto tal, os futbolistas se atreveran a dar o paso, por exemplo, de ir a xunto a Ibai, que é o referente aquí en Twitch, tal, ir a xunto a Ibai e falar de todo. Porque que levamos anos que nas ruedas de prensa ti non che din ni mu. Estamos agora con que Mujahid se vai para o Gant, que non sei xa calé. Estou seguro que ti Mujahid, cando firme o contrato alá e colla un piso alá e estea vivindo alá, chamarás e diráxe, Mujahid, vas para ver, Chel. Inda non se sabe. Estou seguro que vai estar xa empadronado alá e ti chamarás e diráche, ao millor. E sin embargo Sí, a collen, ver, vanse a Twitch de Ibai o de Piqué soltou alías de Dios. sí, pero sabes que é o que pasa? Eu coido que póñese coa armadura esa de estou nunha rolda de prensa do chollo meu, non? Entón, a máis claro, na sala de prensa do clube, coa roupa do clube, a punto de sair a adestrar, tal. E entón eu coido que se poñen esa Sí, sí. coraza, non? E entramos nesa dinámica que posiblemente teñamos que rachar. Sin embargo, cando consigues sacalos de aí, a nós nos está pasando, non? Que agora, por exemplo, grazas a todas estas novas tecnoloxías, pois facemos moita entrevista pois co StreamYard, non? Bueno, Sí. un rollo destes que hai, unha plataforma destas, non? Sí, eu sei Que che bastante eso. permite, pois, che permite que te podes ver, tes mellor calidade de sonda. E, bueno, pois, xa o feito de verte, pois, che dá unha cercanía, non? Nós, por exemplo, perdimos moito agora coas rodas de prensa estas da Virtuais. época da pandemia. Mm. Claro, as primeiras rodas de prensa, por exemplo, no Depor tivemos que presionar moito os xornalistas para que fixéramos zoom. Que decíamos, joder, tíos, pero si está facendo zoom o equipo da Federación de Veciños de Sí, non sí, sei sí. onde, a ver, joder, o sea, entón, as primeiras rolas de prensa, ti enviabas audios de WhatsApp coa pregunta. Uno ou dos por medio. E pasaban ya ao futbolista, e o futbolista escoitábache e respondía o que consideraba. Claro, perdías a comunicación presencial, a visual, a xestual, e aquilo se limitaba a un intercambio de telegramas que non había por onde Xa. collelo. Conseguimos chegar agora ao rollo Zoom, que te estás a ver, pero non acaba de ser o mesmo, non? E Mm. entón sería moi bo para o xornalismo que puidéramos recuperar o tema presencial, porque, bueno, xa digo, polo menos agora, cando facemos un Zoom ou un StreamYard ou un tal, entras en certa complicidade que ves que, bueno, perciben que ti non eres ningún desgraciado que lle queras quitar un titular capcioso e buscarlle un problema ni tal e cual, sino que, tío, o sea, quero facer unha boa entrevista, quero que me contes algo e ademais, Xa. se podemos telo nun tono distendido, pois moito millor. E entón estamos nese proceso. Posiblemente o que atoparon moitos dos famosos con Ibai foi que Ibai, nunca estivera nunha sala de prensa, nunca estivera sacando titulares capciosos, non tiña esa etiqueta de, hostia, cuidado la prensa Sí, sí, deportiva, que sí. en canto poden te vienen e te joden, sino que era unha cousa máis de, bueno, tío divertido, entón, vou ali a divertirme con el, non? Mm. Porque a realidade ao final é que cando a xente a sacas desas corazas ou deses, como che dicía antes, deses corsés,
e empeza a confiar en ti, sí que baixa a garda, sí que falas de moitas cousas, sí que che deixa vos titulares, pero non vos titulares porque diga, vou dar un titular a este, sino porque falan con normalidade, non? Claro. É dicir, pois o mellor nos pasa o que nos está pasando a ti e a min agora mesmo aquí, que pois, posiblemente isto o facemos na radio, pois o estaríamos facendo noutro código de comunicación e que, sin embargo, bueno, pues estamos aquí un pouco como se estiveramos tomándonos unha cervexa nun bar e estamos así. E entón a xente pues vai a falar con Ibai pues como Ibai como estou eu falando aquí. Vai Sí, así, vai pues nese tono. eu creo que é o punto máis fuerte que ten esta plataforma. E isto teño falado, tío, pois con xente como a do Val que ven da tele, teño visto falando outra xente. É que, claro, ti cousas que faz aquí non as podes facer nun medio de comunicación. Non podes. Claro. Non podes. Claro, eu creo que a xente ve eso, e entonces entra aquí en plan, oye, que isto é Twitch, sabes? Que isto non é, Claro. isto non é a Ser, isto non é a Sí, outra, sí, a outra sí. radio que existe que non é a Ser. Isto é Twitch, o sea, aquí hai, eu creo que ainda hai moita idea de aquí hai 4 frikis que cando acaben de verme van ir xora a Fornite e a comer o colacao e pa cama. Pois os non teñen fillos, Se tiveran fillos non xogaban o Fornite, non. Non, eu falo de eso, que eu creo que a idea de que Twitch ainda é unha plataforma de chavaliños. Claro. Non é para nada, eu creo que non a tele, nin a radio, nin a non a vai facer desaparecer. Pero ollo que como non se poñan vos poñades as pilas, eu creo que esta plataforma ten chámalle Twitch, chámalle Mix, chámalle Fliss. Sí, sí, é un tema Este que complementa, formato. non? É Formato. por onde empezábamos a conversa, iba a decir a entrevista, a conversa. Sí. É por onde empezábamos, non? Que che dicía, joder, nos últimos anos apareceron unha serie de cousas que pois eso, nos éramos unha emisora de radio, pois facemos radio e de repente, internet, páxina web, os podcast, coño, hai que colgar aí os podcast porque a xente fai consumo baixo demanda. Coño, aparece Twitter, Instagram, aparece isto, aparece... Entón, depende do aberta que teñas a mente para estar pendente desas cousas. Eu, por exemplo, sempre fun moi de estar o tanto de que é iso que saiu aí, é isto. Que hai moita xente na profesión que pode dicir, mira, fago radio, me dedico a facer radio e todo eso, unha merda, a mí non me interesa nada, non? Non, eu, sin embargo, sempre fun de que vai isto, desto? Que utilidade pode ter esta? Pois mira, me interesa, o incorporo. Imos incorporar iVox, imos incorporar non sei que, imos incorporar canal de YouTube, imos incorporar... E entón estás cas antenas postas porque están pasando cousas aí fora e ti te tes que adaptar a elas. E isto que estamos facendo aquí a mí me parece moi complementario. Por qué? Pois porque, como che dicía, non? Eu me podo comunicar ca xente dun xeito, cando estou facendo Coruña Deportiva ou cando estou en Radio Nordés, pero aquí me podo comunicar de outro. É dicir, aquí, o que estamos facendo aquí eu non o podo facer na radio. A mí na radio non me deixan latricar durante 1 hora e pico ou 2 horas. Claro. Non me deixan... de feito é unha pena... Non é que pena... non me deixen, que conste. Non é bo. Non é bo. Unha cousa na radio que dure 2 horas é un peñazo, pero é un peñazo porque na radio comunicas cos determinados códigos e aquí realmente o que estamos facendo é pois charlando, me falta a birra, pero como se estuviéramos tomando unha birra tranquilamente, non? E incluso, pois eso, falas de xeito máis distendido, ou ser máis ameno, pois podemos estar moito máis tempo, joder, e de feito hasta decimos tacos. Eu dixen varias veces, joder, na radio non podo decir non joder. podes. E aparte dame moita pena que non teñas o chat aí visible, porque eu creo que é outro dos puntos fuertes desto, que o feedback que che dá a xente, sabes? Sí. Non sei, pareceme que ten bastante... No Twitter danme bastante feedback, Feedback... Eu estou deseando, de verdade, presto o canal, pero estou deseando un directo de Fran Hermida e sentarme, coller unha birra, sentarme, palomitas e ler o chat. Estou deseando. Joder, pois eu cando queiras, tío, deseando, me está molando o rollo este. Deseando, Me está molando, E de feito, faría chupito por cada vez que sala no chat mamador e celtista. Hostia, pero imos coller unha tranca de medo. Eu faría, Así un viernes noite
Nin música nin Cada, nada, cada... nin pub, nin discoteca, nin nada. No, Fran no, con Hermida música. A falando, ver, no, no. non fai falta. Miguel, Fran Hermida no, falando e no pero... chat. Mamador, celtista, como che fixeron hoxe a mu- co dos juveniles estes. Que diste, marchan dous juveniles, mamador, celtista. Eu, pero vamos a ver, pero vamos a ver. Pero que ten que ver unha cousa ca outra. Hecho que hai, Quen hecho era? que hai. Quen A era? ver, Era ti máis era Rubén Rubén García. García, Rubén García, era tamén. compañero de deporte, sí, Sí, sí. sí, sí, sí. Bueno, a veces das noticias que a xente pois non lle gusta ler, pero dis, xa, pero que pasou, entendes? O sea, Claro, é igual que me sabes? imagino, igual que me imagino que, pero chama atención, ¿no? Porque nestos dos deportes levamos o tema o interiorizamos dun xeito que flipas, Sí, ¿no? Es sí, sí, decir, sí, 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 sí. supoño que o tipo que escribe en El País e que pon las eléctricas subirán la factura de la luz un 12% este verano. Pues non lle dirán, cabrón, Xa. joder, oye, Xa. é unha noticia, eu me enterei, eu estou escribindo, ¿no? Xa. No fútbol nos pasa así, ¿no? Ou o tema de decir, Deportivo descendeu pola prensa, que como lle dicía moitas veces a xente, dicía, joder, pero se ascende, ascende por nós tamén, non? Porque entonces claro, si van a ser parte activa dos fracasos, coño, quero tamén ser parte activa dos Dos éxitos, non? éxitos, claro. Senón, isto non sale a conta, non? A ver, eu non me escondo, Pero, eu teño botado pestes, como a todo mundo, no meu círculo de Fernando te quiero, Fernando te odio, quero sei que tal, pero é que o ambiente que hai na volta, esa é unha pregunta que tiña preparada, o ambiente que eu vexo na volta do Dépor, sobre todo Twitter, porque é o que máis eu utilizo. Eu non o vexo nin con outro lado. Eu miro outros equipos e vale, sí, hai xente discutindo con xente, sí, vale, non sei que. Ora, por exemplo, con Hazard, que Hazard o outro día riuse cando acabou o partido. Pois hai xente que, Hazard non sei que, Hazard non sei canto. Pero é que no dé por iso pasa se sale unha noticia de o vento tirou unha parede en Abegondo. ¡Bú! ¡Tino mamador! ¡Bú! Que volva Conchado! Eu, mima, chaval, pero vamos a ver. sí, aparte, mira, se faz un repaso os últimos anos do Depor, por eso, cando eu che dicía antes, joder, o Depor hubo un gran problema que foi pensar que era un barco que non se afundía. E moitos nos chamaban mamadores porque éramos os que pedíamos un pouquiño de calma porque éramos conscientes de que non era que non afundira, é que tiña moitas opcións de afundir. Entón, por iso dicíamos, tíos, se te quedas en primeira, fai festa, porque ao final, se eres aficionado a un equipo de fútbol e non celebras os éxitos, tío, pa que estás aquí? Pa sufrir todos os días? Pa eso non vale a pena, non? E en aquela época todo era unha traxedia. Hai entradas para acompañantes, mal. Sí. Non hai entradas para acompañantes, mal. A camiseta deste ano, unha mierda. El non sei que, mal. Campaña de socios, carísima. Tal, pero que está ben, que podes dar a tua opinión, que a camiseta che pode gustar, non che pode gustar, que a campaña de socios che pode parecer pois que é asequible ou que é cara. Pero non era iso, que a fin de contas as redes sociais están moi ben para exteriorizar todo eso e para que determinada xente pues, reciba o feedback e diga, pues mira, gustou, non gustou, acertamos, non acertamos. O peor é que se convertían en cuestións de Estado que provocaban semanas de tensión, que provocaban uns enfrontamentos, pero vamos, de que non había sangue porque non cadraba. Que sí, e como ti dis, que noutras aficións tamén se discute, pero eu coincido contigo en que o Twitter Depor era unha cousa salvaxe, pero dito por xente de outras, hai xente de outros sitios de toda España que sigue, pois, determinados aficionados, pois, un pouco ter a sensación do que se está falando pois, en Bilbao, en Coruña, en Vigo, en Sevilla, en Valencia, e moita xente che dicía, hostia, tío, que estades moi revolucionados aí. Sí, e todo iso acabou facendo que se pagara unha factura e que moita da xente que estaba todo o día fulanito, non sei que, mamador, el outro tal, que si non sei que, é xente que tamén ten a súa cota de responsabilidade na xeración de mal ambiente e en todo o que pasou, que é xente que é experta en dicir fulanito é responsable de isto e menganito é responsable de tal e aquel é responsable de tal e a moitos deles hai que dicirlle e ti tes a túa cota de responsabilidade de estar sementando xenreira e de estar sementando merda todos os días. E iso, pois tamén. E por iso que dicías ti antes, a ver si tal, sí, os son dos que di, oye, a situación é delicada, o vindeiro ano
hai que competir con menos cartos que este ano, o Dépor está en segunda división B e o Dépor, por historia, por afición e por todo, ten que estar no fútbol profesional cando menos. Entón, a ver se facemos agora sí un exercicio, e ao mellor tamén me chama un mamador por pedilo agora que está a banca, ou Xa. seja, Home, eu pago as mesmas comisións en a teñelo claro, banca que todos vós, Teno claro, que todo o resto de humanos, Sabes que cuenta pero tes ti? fago, Sabes que cuenta tes ti? Tes a cuenta de uf, ahorros Tino. vamos, xa che dixo, os sobres e todo aquel, ui, mi madriño que hubo que aguantar. Pero eu fago ese chamamento para decir, rebaixemos a tensión, Eu señores. creo que é imposible. O Dépor, bueno, pois pues, saibámoslo, decir, o Dépor é un enfermo que anda entre a UBI e a planta. Entón, cando estás entre a UBI e a planta, tens que dar moito cariño, ten que comer sano, tens que dar unha serie de cuidados, non ten que facer moitos esforzos e, sobre todo, eso, démoslle, e, sobre todo, os afeicionados, nos temos que facer o noso traballo, pero os seareiros, por favor, denlle moito cariño ao Dépor. Porque, seguindo co símil, se colles o Dépor que está entre a UCI e a planta, e lle dis que, veña, tío, vamos a tomarnos un Cuba Libre e a comernos un cocido e, veña, non tomes a medicación e tal, vas palmar. Hai que dicilo así, vas a palmar. Entón, coidémolo moito, Sí, pero porque xa pensamos que era blindado e que era inmortal, e non era inmortal. Descendeu ata onde pensamos que, vamos, que xamais íbamos a velo. Eu, desde logo, nunca pensei en retransmitir partidos do Dépor en segunda vez. Peleando por non baixar a terceira. Dimo a min. Dimo a min. E ainda por riba agora que estou no mundo de Twitch, que os quero moito, amigos, pero o mundo de Twitch é moi celtista. O mundo de Twitch gallego é moi celtista. Moi celtista. Teño aquí un par de islas que do Racing de Ferrol e do Compostela, pero é moi celtista. Eu nunca fun dos de odio a ningún gallego. Como estamos ahora esta semana, por exemplo, o tema de que Ferrol, Racing de Ferrol, nada, o Racing de Ferrol tal. Meu, que suba ao Racing, que teñamos 2 gallegos ou 3 en primeira federación e que vayamos para diante. Eu nunca fun deso. Pero eu tampouco, sí o mellor por eso teño que aguantar eso de celtista e de non sei que, pero eu sempre defendín a rivalidade a vasca. É dicir, a min, eu, desde logo, o vexo con moita envexa cando vexo un Real Sociedade Athletic de Bilbao. É dicir, alguén cree que un aficionado da Real quere que gane o Atleti? Ou que un tío do Atleti quere que gane a Real? Ni de coña, quere ir ao campo e lle quere meter 7, se pode. Agora, tío, nos prolegómenos do partido, por que non podo ir ca camiseta do meu equipo? Por que non podo estar... Joder, porque a xente de Vigo non pode ir a Coruña e comer tranquilamente sin que ninguén lles diga nada e os de Coruña ir a Vigo e... Claro. E ademais, joder, si Coruña é unha cidade que está genial e Vigo é unha cidade que é unha maravilla, tío, e están unha ao lado da outra. Home, iso sí, pagando un navallazo na autoestrada, que é outro tema. No, pero ahora van metelo de 1 céntimo por kilómetro e estou seguro que esa van a rebaixar, sabes? Sí, dao por feito. Sí. Damo Dios que os pintou, mínima, que salvajada. Pero non sei, hai ese... Pajaremos polas corredoiras. Hai ese mal rollo que, non sei, a mí encanta, chico, cando nos enzarzamos entre... Eu falo enzarzamos porque eu considero do Dépor, eu son do Dépor, non... Eu vou que a verdade por diante. Claro, enzarzamos non pasa entre nada. nós, que se Tino, que se Lendoiro, de repente ven un do Málaga e... ¡Oh! Sodes unha merda, estás en terceira, ven un do Celta e... ¡Oh! E vais aí a guerra mundial, sabes? E despois vais un poquinho para baixo e é o que dis ti. Sube a luz un 70%. Un retweet, 2 me gustas e un comentario. Vaya por Dios. É así. Pero eso, Miguel, pasa así en todo, É dicir, é un recordo, non? Hai anos, joder, os rollos localistas, por exemplo, na Costa da Morte, non? Non sei que, os de Corcubión, que si os de C que si os de Corcubión, sí. Os de Ponteceso que os de Corbe, os de Buxía que os de Camariñas. E ao final, joder, ti estás en Madrid, eres de Camariñas, encontras un tío de Buxía e é o teu colega, tío. Se é un tío que fala como a ti, que sabe de sobra, que sinte como a ti, que bota de menos a súa casa como a ti, entón vas facer piña con el ou non?
Coño, sí. Entón para facer piña con el tes que estar a 600 kilómetros Claro, de aquí. Se sí. estás aquí, es un cabrón e un non sei que e un tal. Entón por eso digo eu, non? Estabas poñendo un exemplo moi bo, non? Que moitas veces estás aquí a paus e tal e de repente aparece un tío de non sei onde e di, sabes, todos sus merdas e tal. E de repente te dis, ostras, Claro. que se están metendo con nós e tal. Claro. Claro, e volves a ese tema de decir, tíos, que por separado somos moi pouca cousa xa, o sea, xuntos somos pouca cousa, joder, por separado xa somos nada, somos insignificantes. Non quería nombrar o insulto relativo ás cabras, pero pasa moito, o sea, estás vendo unha discusión de 10 por celtas e de repente ven un de aquí en David, cabras, eu, hostia, pero vamos a ver, sabes? Meteste un pouquiño con el, claro, pero despois si outra vez entre vós. As copas son de cristal, estades en terceira, cobertería, a novos o Celta B. Miña nai, chaval, pero vamos a ver, e ao mellor todo arrancou por un Sí, tweet de eu que sei. e que está ben. Calquera que pondes vos Mira, de Sona un juvenil do Depor pa Celta. E arranca uh-huh. aí e créase unha bola. No, pero ademais hai un tema, non? E que nas redes sociais e en todo isto estamos exteriorizando moitas cousas que eu sempre poño o mesmo exemplo, non? Se o que fai moita da xente nas redes sociais o fai nos bares, por exemplo, Mm. posiblemente recollería os dentes do chan varias veces na súa vida, non? O que pasa é que Eu creo Twitter que hai moi está, pouco o filtro, Twitter, moi o pouco filtro. Facebook, claro, Que Twitter, o pon a cosa está Facebook e ben, o todo sea, isto pon a cosa está ben, o está sea. moi ben porque a xente está en non sei donde, escribindo na súa casa a 300 kilómetros de distancia e a 300 kilómetros de distancia chamaslle fillo de non sei que a quen sexa e non Mm. pasa nada, non? Pois claro, ti cando baixabas ao bar con ganas de festa non entrabas ali chamándolle fillos de non sei que a todos os da barra, porque iba a haber algún que che iba a largar nos morros, non? Xa, xa. Bueno, pois isto é igual, non? O debate das redes sociais pois está claro, é dicir, a xente moitas veces exterioriza a frustración que leva de mil cousas e tal, e que antes, pois eso, discutía con este co outro e agora descubriu que mon aí as redes sociais e chamo hijo de non sei que a media humanidade e ai que relajado me quedo, non? E moitas veces pois sin vir a conto, porque a veces pois un tuit que é do máis normal do mundo e te atopas con respostas que dis, hostia, tío, pero Sí, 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 tómate sí. unha tila, ou sea, de que vas, non? Nese sentido, coido que hai cousas que teñen que cambiar. Eu, evidentemente, a liberdade de expresión é un dereito fundamental e ten que estar por riba de todo, pero a liberdade de expresión, é dicir, eu son xornalista. Eu cada vez que collo un micrófono e digo algo, son Fran Hermida e traballo en Radio Nordés e en Radio Coruña. Entón, se digo unha salvajada, eu estou localizado e eu teño Claro, que respostar diante do xuízo que fago. Ostras, pois que haxa algunha maneira de identificar a xente que escribe según que cousas nas redes, porque estamos caendo en que é xa que non é que aparezca alguén e que diga fulanito eres un cabrón ou eres un non sei que, é que está habendo xente que vai ás redes sociais a facer ameazas graves, ameazas importantes, mm. que si non sei que si ti, que si teus fillos, que si non sei que. Home, eu coido que a todo iso hai que poñerlle coto e sobre todo que cando unha persoa dá un paso de ir a unha comisaría de policía e dicir, mire, este fulano dixo que iba a esperar a miña familia en non sei donde e tal, pues, eso non pode quedar impune. Eu, tirando así por este tema, tiña apuntado tamén, eh, a libertade de expresión é moi necesaria. Pero Por hai un suposto. punto como o que pasou, que eu creo que atuvestes vos no vosso programa, se non me engaño, que é a chavaliña esta Erea Hierro, periodista, Sí. que, para quen non o sepa, pois, bueno, houbo un iluminado que a neurona que ten fixo contacto un lado co outro e escribiu un par de tweets a esta rapaza que, cuidado, Un par de simplemente, burradas. Un par de simplemente polo feito de burradas. que a rapaza estaba cubrindo un partido do Bergantiños. Uh-huh. Ou polo menos eu fui o que entendín. E soltoulle ali un par de borradas que non teñen axeito. E claro, é o que dis ti, creo que tiña un nombre falso, a foto de perfil Uh-huh. acórdome que era do Obradoiro. E claro, iso hai que, eu creo que hai que poñerlle un límite porque é que
Joder. Mira, moita da xente que nos últimos anos máis odio botou nas redes sociais e máis. Pero bueno, nas redes sociais que hai elementos de todo tipo, hai xente que últimamente pedía comprensión e que, joder, que a xente non se queimase con eles nas redes sociais e era xente que levaba anos insultando a xornalistas con toda a saña do mundo e de repente se convertiron en Nelson Mandela. Por qué? Porque cando lle deron o xarabe que les lle estaban dando os demais, carai, entonces Cambia o no conto. mola, verdad? Claro. Claro. Entón, por exemplo, o caso que citas agora mesmo, o sea, hai un mogollón de xente e Vou ademais buscar a Uiña. Fala do caso. Veño ahora en un minuto. Vale, vou non buscar te a... preocupes, eu continuo. Eu quedo aquí falando. Mira, ala, xa tomei o asalto o Twitch de Miguel. Ala, xa o botei fora, xa quedou para min. Non, que hai moitísima, o sea, os xornalistas moitas veces coñecemos a xente, sabemos de xente, porque facemos as nosas investigacións, e sabemos de xente que ten contas B, C, D, E, F, G. É dicir, hai xente que estaba prácticamente a full todo o día, dalle que dalle, dalle que dalle, dalle que dalle, dalle que dalle. E parecía, e hai veces que, claro, hai xente que move tantos perfís que dis de repente, ostra, pues aquí hai Estou. 25 tipos queixándose. Escuitei todo, Xa, Fun xa, cos cascos, fun cos cascos. xa che teño que ceder o posto, non? Xa estaba eu mandando aquí, non? No, a xente está Non, me pois dicindo decía, por aquí: como podo suscribirme ao canal de Fran? Como podo darlle cartos a Fran? Mi má. cartos, nada, vos dou agora a dirección para que mandedes no sobre, que eu son, para isto son moi analóxico. O outro día me pediron que fixera un bizum e eu pensei que eso era algo de matar moscas, o sea que. Pero, Má, non, pois eu dicía que que. tiña como última pregunta, tiña de tes Amazon Prime, por que non mo destes? Xa non che fago a pregunta. E pregunto o que queires, ti tes barra libre aquí. Pero non, bueno, por rematar o que dicía, que hai xente que ten perfis que a veces dis, ostra, e aquí 30 persoas dicindo non sei que, non? Son 30 persoas, a veces eran 6. Xa, Parece que cada un tiña 5 perfis. E insisto, e moitos deles chegamos a saber quenes eran e sabíamos que fulanito de tal, que traballa aquí, que fai isto, ten esta e esta conta. E xente que agora, últimamente, pois conseguiu certa repercusión mediática, de repente se convertiu en Nelson Mandela claro. e levaban anos botando veneno, botando pestes, insultando todos os días. E cando de súpeto pois aparece alguén que lle insulta a eles, ostras, non lle molaba. E eu dicía, amigo, Cambio o conto, amigo, non mola, verdad que non Cambio o mola? conto. De feito, ahora non sei se o sabes, pero ahora os trolls, chamémoslos trolls porque son trolls. Igual no ámbito Twitter de por ainda non está moi extendido. Pero ahora xa son automáticos. Xa hai programas, xa hai software que che genera cuentas de Twitter e esas cuentas de Twitter poñen todas máis ou menos o mismo tweet e teñen como un almacén de frases, imagínate, non? Pois, por exemplo, Mamador. Mamador, Fran Hermida, outra frase sería sempre ao servicio de Tino, e outra frase sería, pois, a banca paja e a Fran. E ese software vai combinando, sabes? Vai combinando, e combina as frases, sí, e a mellor aparecen 300 sí. cuentas. Cando che veñan esas vas flipar, Teño lombo para eso e para máis, Mira, si co que pasamos eu sempre o dixen, e ademais desde o comezo, porque nesto nas redes tocou, bueno, en fin, eso, o do anonimato e o de vou esbardallar aí a gusto, tal, que pasa? Que, home, cando as cousas funcionan, todo é paz, amor e amistad, non? E cando a pelotita non entra, pois a culpa, como todo mundo sabe, é de fulanito de tal, del diario As, del outro de non sei que medio, e vale, non pasa nada. Pero eu sempre como di un amigo meu, cando a pelota non entra, a culpa é dos periodistas e máis os do chiringuito. Correcto, cando a pelota entra non temos nada que ver, aí non damos asistencias ni nada. Pero eu, máis unha vez o teño dito, cando a xente xa empezaba, ás veces, a poñerse en tono faltón e tal, eu dicía, tíos, o sea, en serio, non nos coñecemos de nada para que determinada xente diga certas cousas ou faga certas afirmacións. E a xente que te coñece
sabe que tes el lombo para eso e para máis, porque hai xente que, bueno, que nesta vida nos tocou pasar por algunhas cousas complicadas. Entonces dis, a ver, tío, Xa, si xa. eu pasei por este Vietnam, ahora non me veñas porque me digas en el Twitter no sé qué, non me vou ir correndo a chorar, a meter debaixo da cama. Xa, xa. Que se é O que por ten ser aguante... ten que ser complicado aguantarse algunha vez, porque claro, a ver, ti és o jefe de deportes da SER. Ti non podes facer cousas que eu podo facer en Twitter. Eu podo levantarme un día e poñer en Twitter e decir payasos, ide tomar por aí. Ti eso non podes facer. E ten que haber momentos no que debes ter unha libreta na que escribes os tweets prohibidos. Os tweets prohibidos. Non, a veces custa traballo, decir, a veces sí que, a veces largas, e eu teño dito máis unha vez, no? A reflexión que máis unha vez se lle ten feito os trolls e, oye, que divertido é isto, verdade? Isto é como pelear con alguén que está amarrado nunha silla, e dir, joder, como mola, no? Sí, Eu zumbo e o outro non zumba, sí, joder, sí, aquí me sí. apunto tamén eu. É certo que é así, a reflexión axeitada, porque é tal cual, é dicir, eu teño nome e apelidos e desempeño unha función na miña empresa e ti eres un anónimo de Twitter. Entonces, non estamos no mesmo plano. Entonces, ti podes chegar aquí e soltar todo tipo de salvajadas e eu teño que ser correcto e educado e tal. E en algunha ocasión que teño largado, bueno, máis unha ocasión que teño largado así algunha hostia boa, moitas veces teño dito, mira, tíos, que os xornalistas non somos tareixa de Calcuta, os Xa, xa. xornalistas mandamos o carallo a xente igual que o fan os fontaneiros, os caixeiros, os enxeñeros agrónomos e os torneros fresadores. É así, non? Entón, Mira, non é che gusta un... porque dis, bueno, teño que guardar unhas formas e tal e cual, pero dis, bueno, o sea, a ver, que tamén que se che teño que mandar o carallo, che podo Sí, mandar sí, porque, sí. o sea, non aspiro a estar nos altares, nin creo que me vayan a canonizar a estas alturas, o sea, que, bueno, non pasa nada, Para eso, se algún día te metes no... Xa non como emisor, senón se te posa a consumir algún día Twitch, recomendoche moi moito que te metas nun stream de Ciro López e vexes con que facilidad di este gilipollas a la calle, este payaso a la calle. E eu creo que vos en Twitter eu creo que xa, a ver, Ciro xa fixo todo neste mundo do periodismo, está xa ca vida resuelta, pero eu creo que vos eso non o podedes facer. Porque No, as no, a ver, consecuencias, xa non digo insultar, pero en plan de, a oye nosa... ti, veña a rañala. Eu, Sí, mira, no, a nosa resposta e o que podemos facernos que bloquear. De sí, feito, mira, acabo de coller o móvil porque quería dicirche, por exemplo, a canta xente teño bloqueada. Espera, voucho dicir. Outra, joder. primicia. Atención, primicia, Hostia, A consiguiu ver, un compañero teu, creo. Periodista en aí la sí. SER, Antón Lestón. Home, Antón, un fenómeno, tío. Sí, señor. Gracias Un por seguirme. bo rapaz e un grau xornalista. Mira, vou buscar a ver se atopo os que teño. Mira, contas bloqueadas, 216. Espera un segundo, Miguel, agora vou ser eu que me pido un tempo morto. Sí, sí, Porque sí, sin teño que ir a fallo. buscar o cargador que acabo de quedar xa sin batería do deste lado. Espera un segundo. Aí estás, non? Pois moitas gracias, hombre, por seguirme e por estar por aquí. Estás emindo isto ás 3 horas, Pasa que eu estou super cómodo, entonces tampouco... Eu en canto me diga Fran, cortamos, pero... Eu estou super cómodo, a verdade. É que teño ainda un lote de cousas... Teño un lote de cousas ainda apuntadas... No, que eu dixenllo, eu dixenllo en plan cando queiras cortamos. Dixenllo antes de arrancar. É que estou a punto de facerme a ginebra, pero bueno, manteñámolas as entrevistas serias. Pero oye, que sacamos aquí exclusivas, que temos aquí 3 nombres: Miki Villar, Bicho e Brais Abelenda na órbita do Deportivo,
Cando entrabades aquí a ver capítulos de Chicote, non vos esperabades isto, A que non? A que non? Só coñezo a Bichu. Tamén só a Miguel Fierro para a comunicación do Depor. Madre mía, imaginaste. Imaginaste. Cando xoaba o Among Us. Non, o Pafeto ainda ben, O Pafeto ainda ben. Oxalá Miguel no Depor, de extremo dereito. Xa, Maki, pero a ver, eu algo así esperábame. Dinme aquí que che teño secuestrado. Imos para as 3 horas. Ostras, sí, tío, levo 3 horas largando, en serio? Eu recordo que cando queiras parar, eu vou estar aquí hasta as 1000. Eu cando queiras parar, paramos como se queres vir outro día. Como ti queiras, eu xa o Pafeto este do Fieiro mola, Non sei se me abonarei para máis veces. Sí. Pois aquí é A min o limitado. de falar falo polos codos. Pois De feito isto... se me queda curto o programa, só me deixan falar 40 minutos ao día nos deportes. Mira, xa me din aquí, claro, como estou con xente de pasta, que teño aquí, explica o de Patreon. Pois eso, que teño un Patreon, amigos, que se me queredes axudar, teño un Patreon que me podedes aí axudar económicamente para que este canal siga adiante. Spam. E nada, xa non sei ni con que estamos. Estaba aquí repasando un pouquiño o chat. A verdade que a xente está encantando este formato. A min cóstame, ao final traer xente costa porque cando a ti porque tiña a casualidade que me seguías desde fai tempo, non sei por qué. Igual por cousas do Ézaro ou que subo moitas veces fotos. Home, a ver, vexo un tío que é do Fieiro e dis, coño, este hai Claro. que seguilo, tío. Claro, entón é máis fácil. Cantos Pero sodes? Cantos veciños sodes no Fieiro? no Fieiro somos 1, 2, 3, 4, 5 casas habitadas. Tío, o exclusivo é o que ten. Ahora están comprando, ahora están comprando xente de Coruña, están comprando por ali. Pero sí, somos 5 casas, ou así seremos 10 personas, máis ou menos. Bueno, Non é nada. Joder, para 10 que hai no Fieiro, coño, un deles haberá que seguirlo, non? Claro. Teño aquí o doble de xente da que vive no Fieiro. 22. Pero igual dentro de pouco empezan a edificar aquí tamén. É que fai falta que vaya xente. Cústame traer xente e trouxe un xogador do mellor equipo de fútbol sala. Xa, pero porque tiño aí un enchufe. Pero o enchufe acabouse. De feito, ora teño que tirar de Fran e dicirlle, Fran, non me poderás meter aí en contacto ca xente do Depor. Este é o país dos enchufes, Miguel. Este é o país dos enchufes. Dimo a mí, como se funciona en Galicia? Mira, por recomendación. Entre focos, pantallas, ordenador, cámaras, teño aquí 9 enchufes conectados. En estes 2 metros cuadrados, Deixa que che chegue a factura a fin de mes que vas flipar. Xa chegou. Gracias a Dios, de momento, vaime compensando. Pouquiño, pero vaime compensando. Para facturas chégame. Bergantiños no Fieiro. Home, a ver, Volk, Bebeto no Fieiro non. Bebeto váisenos un pouquiño. Pero sí, eu estou por aboarme, por convertirme en visita periódica. Pois aquí estás máis que benvido, Ademais estaría ben, porque así, en vez de vir un día e largar 3 horas, pois veño así de vez en cando e solto pouco a pouco, tío. Crear a primeira sección deportiva con un periodista de éxito en Twitch galego. E falo cos da bola, cos de Fica coa bola, que dominan segunda vez que flipas. Falo con a bancada, non vale furar, que non vale furar, siguen moitísimo a Compostela, e vimos aquí un día e Leria. E oye, que pensas de Ti xa estás comprobando
ti xa estás comprobando que eu veño aquí e largo de todo. É dicir, a mí me mola, son un conversador, me mola falar. Entón, me mola falar de report, me mola falar de deporte, pero vamos, a mí o que me mola é que me traes aquí e nos poñemos a falar do que sexa Pois e estás nos fichado, metamos pa diante. Estás fichado, Pois Estás mándame o fichado. contrato, tío, estás Sí, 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 tardando. facemos, Estás fichado. E aparte, eso, pero é que levamos aquí 3 horas falando, eu, polo menos, máis a gusto que Dios, e non me dou tempo aínda de falar nada de ciclismo, que sei que eres un apasionado do ciclismo. Veña, pois bótalle. Non me falamos nada aínda de baloncesto, que sei que che mola. E temos un Sí, sí. bombazo esta semana no baloncesto gallego, que non sei se confirmará, que é que acaba o ciclo de Moncho no Obradoiro. Vin bastantes rumores, Bueno, fálase de que sí, non? E a E iso verdade é é un que bombazo, Moncho está facendo Moncho fai milagres todos os anos, non? A verdade é que o que fai no Obradoiro é espectacular, porque un equipo con tan poucos recursos e, sin embargo, todos os anos están aí, non? E, ademais, facendo moi ben, xogando moi ben o baloncesto e sacando e promocionando xogadores. Bueno, O en algún Enoch, momento o mellor, Enoch este ano, madre mía, como está Enoch este ano. Madre mía, sí, madre mía. Cassius Robertson, a ver, que son moitísimos. O Obradoiro fixo algo que a mí me gustaría que tivera feito de por hai tempo, que é convertirse nese trampolín, nese sitio onde a xente quere ir xogar porque sabe que vai a conseguir darlle un impulso á súa Claro. carreira, non? Hmm. E iso estaría moi ben. Pero bueno, no caso de Moncho, en algún momento, claro, decir, o ben que o está facendo aí durante tantos anos, en algún momento vai provocar que haxa xente que diga, ostra, eu a este tío quero telo aquí, non? Claro. E tamén é moi lícito que por parte de Moncho, pois chega un momento onde diga, ostra, non me quero quedar coa dúbida de que teria pasado se fose a non Sí. sei donde, non? Entón, pois veremos, porque é unha simbiose magnífica que hai entre equipo, afición e adestrador. Eu me levo moi ben con Moncho, son amigo de Moncho, Sabes o que che vou ás pedir ahora veces, mismo, non? bueno, pois negociámoslo aí. E teño moi boa relación con el, temos moitas charlas de moito tempo e é unha persoa que me encanta quedar para charlar e tal. E me jodería moito que marchara do Xa, Obradoiro. xa, xa, xa. Pero habería que entendelo. Si, no, está claro, está claro, está claro. Pois deixo esa petición pendiente aí. Eso, ciclismo. Ciclismo, eu teño entendido que é a tua pasión. Sí, bueno, unha das miñas pasións, o deporte me apasiona. E, bueno, pois Si, un eu pouco durante a mirei miña así vida. entrevistas previas e tal, e así que puñas ciclismo, baloncesto e despois fútbol. Sí, non por esa orde, eu creo que todo ten un momento na vida, non? Supoño que todo Dios empezamos xogando o fútbol, me gusta xogar fútbol, me gustaba xogar fútbol. Despois xoguei a baloncesto durante moitos anos e a verdade é que, bueno, me foi bastante ben, tuve sorte de xogar en clubes moi serios onde aprendín moito en todos os sentidos, non? Eu sempre digo que o deporte é unha escola para a vida. Moitas veces te comportas na cancha como eres na vida, e se na cancha te ensinan a comportarte ben, na vida tamén te sabes comportar ben, non? E depois, bueno, pois unha evolución natural, digamos que cando un vai facendo anos e todo isto, o baloncesto é un deporte de contacto, aparte bueno, pois eu era de xogar con moito contacto. E chega un momento onde o contacto te pasa factura, non? Cando xogas un partido de baloncesto e o día seguinte tens que ter xeo nos xeollos e che doe a espalda e non sei que, e o coño e tal. Dis, buf, hai que ir cambiando, tío. E cambiei Xa. para o ciclismo, que levo tamén vendo ciclismo toda a vida, me encantou sempre o ciclismo. É un deporte que non é de contacto e que non tes lesións. E a verdade é que, bueno, pois, son un apaixonado, me encanta velo, me encanta analizalo, me encanta practicalo, me jode un pouco ir hasta o Fieiro en bici porque a subida do mirador do Ézaro, Complicado, sí, Pregúntame aparte moito, cando, aí vai che preguntar eu ese descubrimiento, esa subida, eso para o ciclismo non sei, pero para nós dounos impagable. unha publicidade, unha explosión
que é impresionante. Mira, esta semana falaba no podcast de ciclismo que teño, a Rueda Podcast, buscadeo en iVox, a Rueda Podcast, en Radio Coruña tamén está, a Rueda Podcast. Tiñao preparado para Fala, meter aquí no vale, chat en canto falaras del. pues depois outra vez lle das outro pouquiño. Puxen o Twitter. E falábamos con Carlos Andrés, non? A voz do ciclismo en televisión española, precisamente falábamos deso, non? Da proxección que che dá o ciclismo, e que nun sitio como Ézaro, lembro hai anos de ir ao mirador do Ézaro e había ninguén ou unha persoa, e agora rara a vez que vas ao mirador do Ézaro non está aquilo como unha feira, non? E todo eso é grazas a que pasou a Volta Ciclista. Pois rematou a Volta Ciclista arriba 3 veces e unha cuarta vez pasou por ali. Sí. A ruta. E falas do mirador do Ézaro no mundo do ciclismo e parece que estás falando do Tourmalet, parece que é unha cima mítica que todos os anos tal, non? E lle deu, pois, eso, unha repercusión tremenda. Eu, de feito, contoche unha anécdota que ti, cando chegas ao mirador, subes do Ézaro, e ao pasar o mirador está a mina esta escavada na parede a man esquerda, e á dereita hai unha leira enfrente da mina. Esa leira é de un familiar meu. Eu teño ido a esa leira a axudarlle a cortar o millo cando non había ninguén ali. Pero ninguén. E de repente, cando acabou, creo que foi a primeira que fun ver eu ali, e dixía eu, mima, pero está isto cheo de xente a televisión. Era Terio Carrera, creo, que estaba narrando ali na meta. Sí, de speaker na meta. E eu miraba para a esquerda e dixía eu, joder, pero é que fai 4 anos eu viña aí a apañar millo e aquí había un de Santiago que se perdera ou un da Coruña que por casualidade atopou isto. E mira agora. Sí. É así. Era unha pasada, bueno, a cascada unha proxección tremenda e dá gusto, de logo que dá gusto, porque, bueno, unha cousa non coido que poñer en valor o que temos aquí, dende logo que sí. Pero, bueno, subilo en bici é matador, o sea, eu que a bici subo por todas partes e non hai peor subida que a do mirador do Ézaro, tío. Eu son un tío moi pesado, na bici tamén. Se me costaba a min co coche, que bien costaba me subila co coche. Queda o coche calado ali na curva de cemento, e ali o embrague periga, Sí. Eu creo que dolle moito pulo a nosa zona e tal, pero eu, ahora sí que falando totalmente desde o desconocimiento, porque o ciclismo vexo de vez en cando, pero practicalo non só practicalo tal. Eu que noto un montón de ciclistas agora, un montón pola nosa zona, un montón, que nunca vira. Igual é que agora ando co coche, e antes, pois, ibas pa Santa Comba, vivías na Coruña e todo o rollo, pero ciclistas por todos lados. Na costa, digo, na costa. Eu creo que eso ven aí tamén. Sí, todo está relacionado, é dicir, hai un boom do deporte, é dicir, as jornadas estas que fan os de Dumbría ou de... Sí. Que suben os aficionados a... Como se chama? Non me sale o nombre. Como? Non se entendín ben. Isto que organiza o Concello de Dumbría é isto, que é a subida ao mirador... O Gran Fondo Ézaro. O Gran Fondo Ézaro, exactamente. Eso tamén dou un pulo que é impresionante. Non me salía o nombre, meu. Somos 1500 ciclistas que saímos aí todos os anos a darlle brasa ao corpo. Non, a ver, hai un boom da actividade física e iso está moi ben, porque iso é saúde para a xente, iso é moi positivo, non? Pero hai moitísima xente que se abonou agora ao tema de, por exemplo, de correr e tamén de andar na bicicleta. De feito, este ano é prácticamente imposible poder mercar unha bicicleta. Non hai bicicletas no mercado, non? A raíz da pandemia, as fábricas pararon e o que teñen en stock, pois, quitarono das mans. Hai un boom, cada vez hai máis xente que quere facer deporte, entre eles ciclismo, e despois pois hai un efecto chamada porque o feito de ter aquí unha subida na que finaliza unha etapa da Volta Ciclista a España, pois fai que haxa moita xente de moitos puntos de España que veñen a facer turismo e entre as súas actividades turísticas, ademais de ir á praia e isto e lo outro, pois está subir o mirador do Ézaro. E incluso para moita xente con mellor da zona de Muros, de Noia, de Carballo, de non sei onde,
non sabían que estaba aí ese mirador. E entón, dentro do seu percorrido de fin de semana, está, pois, ir rodando hasta o mirador, bueno, hasta abaixo, e depois subir o mirador, Claro. claro. É que Que eu... eu sempre digo, no Gran Fondo de Zoro, sempre lle digo a Ezequiel Mosquera, que necesidade hai de subir hasta arriba? Co ben que quedábamos abaixo Os donde bares están os están barquiños. abaixo. Os bares están abaixo, non arriba. Aí está, para que vas arriba, que despois hai que baixar. Sí, pero foi unha expresión porque eu son do Fieiro, pero Mm. meu pai e meus avós por parte de pai son do Ézaro. Entón eu como que criei-me a cabalo dos dous. Eu pasaba o verán todo no Ézaro tal, e o Ézaro non era nada. Se eu acórdome que Ujú. teño estado, porque meu avó tiña un barquiño para pescar e tiña unha chalana e estaba amarrada no río do Ézaro. E a cascada non iba nin Dios. Pero nin Dios. Claro. E dirás ti, bueno, Non, pero é porque que eso ti xa era tes 60 descoñecido. anos e... Home, vello vou. Que houve un cativo por aí que me Ujú. chamou señor. Vello vou. Pero non é pa tanto. E o boom destes anos foi impresionante. Menudos boomers, dinme aquí. Dinme aquí, menudos boomers. Tiven que ir a cambiar o couso, que xa acabei a batería de outra, xa estou casi na reserva, Miguel. Nah, Estou, pois estou, mira, todo, deixamos... os chismes xa van como poden, pero sí que é certo que no Ézaro, pues, hai anos a nivel turístico Ézaro non era nada. E Nada. sin embargo agora mesmo pues hai, joder, un paseo marítimo precioso, hai un mogollón de vivendas que se alugan en verán, hai unha praia que ten bandeira azul, hai un sitio espectacular, non? Hai Porque máis moito estamos autobuses. falando do Mirador do Ézaro, Au- pero o paseo marítimo que hai ali, as vistas que hai desde os bares dali son unha pasada, o sea, que é un sitio idílico. E agora, como ademais, a partir da pandemia, lévase moito, está moi de moda o turismo de autocaravana, que tampouco Sí. hai unha autocaravana en verán, non podes alugar unha autocaravana que están todas pilladas. Hmm. E moita xente pois ven en autocaravana hasta aí, e moita xente leva a bici na autocaravana, unha cousa moi Tour de Francia, non? Sí. Entón, sí, sí, hai ambiente, hai ambiente. Hai ambiente, hai ambiente. E hai unha cousiña que non todo o mundo fai, que é a Ruta dos Muiños, que está arriba do lugar do Ézaro, que está moi chulo tamén, eh? Está moi chulo, Ah, pois mira, está moi ben apuntado. cuidadiño, apañaron todo, e son como 8 ou 9 muiños de agua, que ainda consérvanse bastante ben, estános arreglando, e recomendo bastante. Uh -huh. E nada, estás quedando sin batería, levamos 3 horas, e se che quero ter máis días, tampouco che podo exprimir o primeiro. Pois eu xa che digo, cando queiras, mira, me está vacilando Antón Lestón por aquí, que creo que me acaba de mandar un WhatsApp, eh? Dicindo por aquí, tanto botar pestes de Twitch, Fran Hermida, e aí está, seguindo no Twitch. Eu non botei pestes de Twitch, poucas, pero que agora isto non é Twitch, isto para min é como estar no bar falando aquí con Miguel e con toda a xente que está aquí no chat, o sea, que a verdade é que o estou A ti pasando en parece grande, que eso é que che fa... Ti sabes o que me din a min? Por privado nos WhatsApp. Deixa-o falar, que non faz máis que interrompilo. Eso é o que me din a min. Eu teño moito rollo, o que che dicía eu, que cando curras na radio sabes que, por exemplo, se fas o Vivindo a Costa da Morte en Radio Nordés, empezas a 1 menos 20 e tes que acabar as 2. Sí, sí, E sí. se fas o Coruña Deportiva, empezas ás 3:20 e acabas ás 4. Pero joder, isto de que che den barra libre para largar aquí, isto é un gusto, tío. Isto Ti, é un mira, ti gusto. un día faz Coruña Deportiva, faz media oriña, e quedas ti aí que tiño unhas ganas de soltar esta, telo meu contacto, avísasme, eu de luns a viernes é moi raro que non emita 9:30 da noite, así é moi raro, avísasme e disme, ei, esta noite vou por aí. E ves pa aquí, eu fago carteles, o sea, preparo ben o directo, fago aí carteles de exclusiva, fago carteles de rajada de Hermida, fago carteles de todo. Pero mira, ímolo facer mellor de outro xeito, porque claro, isto como cando che di alguén, joder, ven por na miña casa cando queiras a tomar unha cerveza, pois che di, joder, pode estar todos os días aí timbrando e pasando para dentro, non? Entón, como ti sabes que eu estou disposto a vir cando ti queiras, que eu veño, sin problema ningún, ti chama cando queiras. E a partir de ahora dis, oye, Fran, tal día, que se non teño nada tal, aquí estou, latricando outras 3 horas máis. Pois eu
Cuidado que somos capaces de latricar ainda máis de 3 horas, pero Por imos eso, ir pues, así, mira, a mí 3 horas. aquí se me dá ideas, en plan, os viernes cada 15 días, din por aquí. Eu Bueno, he de mirar, pode estar ben. e creamos unha sección que sea o invitado de Fran Hermida. Facémolo así, para que a xente non se perda, facémolo periódico. Me parece boa idea. Sí, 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 Ti sí. marcalle a periodicidade, pues, unha vez ao mes, Sí, sí, eu vou dando unha vez cada voltiñas, 15 días, ti como sexa. Me vou dis, dando oye, voltiñas, facémolo así, e eu vou. pois isto está grabado, eh? Isto está grabado, No, isto compromiso. Fran Hermida ten palabra. A min ti me dis, ímolo facer a partir de agora, tal día, cada X tal. E eu aquí estou encantado de falar aquí. É unha pena que non vexo, non podo ver o do chat, a ver que está claro, pero alargando a xente. porque esta é a primeira vez. Entonces, a primeira vez tal, pero traballaremos neso, traballaremos neso. Eu se chillo, esta é a Veña, segunda que fago. O sea, fixen a de Lara, fixen a túa, non fixen ninguna máis. E de todo se aprende. bueno, E, pois nada, pois quedamos así. e nada, que mil gracias por todo, de verdad, mil gracias por pasarte, mil gracias por Que, este que rato. queda, A min moloume. quedaronche moitas preguntas depois de 3 horas, quedaronche preguntas por A facer? ver, mira, quedáronme. A ver, Que opinabas de que Galicia tuvera un equipo de ciclismo que fora o do Xacobeo e se crees que sería moi bo telo outra vez? sí, Quedáranme o de que dixestes nunha entrevista que o teu soño era ser deportista de élite ou estrela de rock. sí. Se non Ah, pois apuntastes esa, mira, se non esa apuntastes moi baixo apunta. era a pregunta. A pregunta era, non apuntaría moi baixo? A ver, tío, pero que eso, mira, o día que dixen eso, cheguei á emisora e me putearon a base de cosas. Dixeron, oye, e isto tal, e eu decía, tíos, pero se che preguntan cal é o soño da tua vida, que vas decir que era ser, non vou a decir ninguna profesión para que ninguén se mosquee, que vas decir que era este, coño, a lo grande, o sea, con que soñaste? Joder, pues soñei ao grande, decir, con Claro. que soñas? Pero, pues soñaba con ser aleiro dos Lakers e que metía eu a canasta no sétimo partido da final, joder, de Claro. soñar o grande, pa soñar que xogo no cus Pedriños e que gano a Copa da Galleta, joder, eso en calquer momento podes facer, non? Entón, claro, soñar o grande. É que soñar é do pouco que ainda é gratis. Por eso Claro, lle digo a todo, joder, soñade, tío, es que por ahora claro. non cobran. Tía tamén agardado que buscando información sobre ti atopara un artículo de que fostes así medio revolucionario que parastes aí unha reforma do paseo marítimo de Corcubión. Teño aquí unha noticia do Correo Gallego de Hemeroteca con Fran Hermida encabezando. Certo. Este é un dos problemas de Twitch. Ahora caíusenos durante medio minuto ou así. É un dos problemas de Twitch. Ala, Pero nada, pois dille a Twitch que se levante. estamos Twitch, levanta. estamos xa outra vez. Pois si, atopei unha noticia aquí do Correo Gallego de el colectivo en defensa da ría de Corcubión paralizou o proxecto de regeneración da playa local. Uno de los portavoces, Fran Hermida, señaló que decidieron retomar sus reivindicaciones a la vista de que se reactiva o que consideramos unha aberración e un gran despilfarro de cartos. O sea, hasta la Un victoria pouco máis. siempre. Pouco máis, correcto, hasta la victoria siempre. E así, o sea, era algo que consideraba que era unha auténtica aberración e me movilicei para paralo e afortunadamente a día de hoxe eso non se fixo en Corcubión. Era facer unha praia artificial, que xa hai algunha por aquí cerca con escaso uso, pouco éxito e moito gasto de mantemento, e aquí querían facer unha igual, e bueno, pois Pero en que parte de sin Corcubión ter querían facer eso? na entrada Na mismo de entrada? Corcubión, Hostia. eso, da tajea que ves así, así, pero non é unha cousa monstruosa. Mira, Coño, non é? si, apunta por aí o día da segunda visita, pregúntame por iso, porque falareiche cousas sobre aquelo, moi simpático, sobre como se fan os proxectos neste país. Vale, vale, Demasiado vale. corte e pega. Vale, vale. E nada, despois quedábanme as preguntas de mierda miñas que é se quedaras atrapado nunha isla desierta, que orquesta levarías a tocar el de los ojos negros? Hostia, pero teñen que tocar eso, non poden tocar outra cousa.
Despois hai que canción a bebida che gusta, sí. Que orquesta che gusta? Como, É a como? pregunta. Que orquesta che gusta? Ah, orquesta, eu son de América, pero non é orquesta, é grupo, pero son uns fenómenos, tío. O sea, un grupo que fai verbena tocando Pink Floyd, Dire Straits, U2. Eh, hostia, tío, eso é caviar, macho. Pois Eso eu é caviar. esperaba outra resposta, sendo ti de Corcubión, eu esperábame La Palma. Sí, coño, pero xa non están pa estas, non? Me imagino que me estás falando de unha verbena, joder, normal, non? Entón, a día de hoxe con América, con América. Con Hombre, La América. Palma foron moi grandes, tío. La Palma foron grandérrimos, Tiña un que iban a familiar tocar aí. hasta Suiza. Tiña un familiar Sí, aí. sí. Sí, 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 sí. Que vivía ali na Xa entrada. dixía eu Vivía ali na entrada que da. ti és medio jaiteiro, xa dixía eu. Vivían ali na entrada onde está o hotel ou a costiña que sube. O... Bueno, por ali. Era... Xa me sitúo, me Sí, sí, queda, sí. sí, coñezo esa zona. Pois era por aí, Luis da Palma. Bueno, zona de marcha Coñezo, favorita. coñezo. Como? Zona de marcha favorita. Agora, pois, aquí o salón. Non, de hai un ano para esta Eu parte sou, aquí. eu Por sou esta máis de parte de cosiña, aquí, que é onde que eu teño aquí a cristalera que che ensinei antes o Monte do Pindo, entón gústame esta zona de aquí. É a zona de marcha favorita. Sí, sí. Mira, explicábache ao principio o que era unha raíz e todo o rollo. Pois mira, acábanos de facer unha raíz. Fer Linares acábanos de mandar a súa xente para o noso. Entón, agora están nos vendo. Uh -huh. Están aí dándolle a benvida. Pregúntanche se eres máis Iago Gordillo. Pregúntanche se eres máis de Josiño Destroyer ou de José Manuel Mira. De día de José Manuel Mira e de noite de Josiño Destroyer. Respostado. Mira, vouche dicir unha cousa. Nesto da radio teño unha sorte. Ou dúas sortes. A primeira sorte é que me vai moi ben. E a segunda sorte é que sabes por que me vai moi ben? Porque teño ao lado a xente que é moi boa. E, por exemplo, teño a un tío como Adrián Gandal, teño un tío como José Manuel Mira, e tiven a un tipo como Iago Gordillo. De Adrián Candal fixaron un chiste cando te presentei, Sí. Bueno, fixaron un chiste con el, porque dixen eu traio a un tremendo periodista da cadena SER de Coruña, dos deportes, e empezaron a un chat. Adrián Candal, Adrián Candal. Un día, oye, aquí isto se pode, decías que se pode facer así un multi-encontro, ¿no? Sí, sí, sí. Un día traigo a Adrián Candal, un tío, o sea, un periodista de puta madre y tal, pero aparte de que es un grandísimo periodista, es un cachondo, tío. Ti trae a quen quiras, que aquí son todo... Mira, está a xente ilusionada con que veña. Candal é un crack, vayan por aí. Mira, para acabar xa. Bebida e canción. Pois bebida a estas horas depende, é tanto unha cousa como outra, depende do momento. A bebida, se salgo de marchas... Non me refiero a beber todo o... No, se tes un día que dis ti, hoxe vou puñer o día para beber unha copa. E quero beber unha copa hoxe. Unha. E quero beber unha copa que me guste. Mira, me gusta o ron cola, pero cando me poño unha non bebo. É que eu, por exemplo, son de Ginebra, bebo gin tonic e tal, e hai un que é caro, que é o Monkey, que se hai un día que vou cenar ou tal e vou beber un tranquilo e se acabou, pillo mesa. Despois se vou por aí de batalla, pois, sí, bueno, o que caia pa dentro. E ti és destos no que lle poñen o gin tonic as ervas de as que cortan nas cunetas e todo eso, que lle metes todo eso para dentro, porque teño visto gin tonics, macho, que faltaban os nenúfares. É unha lástima que non poda poñer a cámara porque voulle facer ora un. E poño hielo porque é verdad.
Poño hielo porque o hielo hai que poñerxo. Pero, no. Sí, eu sei de que falas. Eu fui un día a un local da Sí, Coruña sí. que está por cerca de Catro Camiños do Corte Inglés. E empezaron ali a meter que se hierba, que se pataca, que se millo, que se Pataca. tal. Eso sería un Era caldo. un cóctel de non sei que. E cando viñeron a botar o alcohol, claro, que alcohol che colle no vaso cando levas todo eso? Botaron Nada, menos dun nada. chupito. E di, 8 euros, ai, me falta de Dios. Pon unha E versión sin... canto pagaste? 8 euros. Dixlle, pon unha versión sin verduras, só. Quítallo de dentro e pon unha versión sin verduras, porque me falta da virgen. Sí, no, que Así che dá ganas. petao, petao, E ademais nun sitio fino destes dache ganas de ir en plan así salvaje, de dicir, mira, e sin repolo e todo isto, Sí, sí, podesme sí. quitar as navisas, A min, podes quitar máis navisas. a min xa me levaron de mala gana, porque eu xe dixen, enfrente deste local hai un café bar Antonio que ten unha pintaza. Que está a tortilla na barra, está a ensaladilla na barra. Bah, oíste, Miguel, e os Cuba Libre seguro que están a A 3,50. 3,54 ponlle. Vamos ali. No, que aquí hai chill out. Me cago en chill out da virgen. Eu veño beber. Chill out. Tamén, Por un 8 aí no euros más, que chill out. Un aí Por no más, 8 euros tiña que haber chill out e fixio, coño. Un aí no más. Está a xente flipando co gin, ton e grelos. Que sí, que hai gin tonics, tío, que lle meten, o sea, eu coido que cortan as cunetas nas carreteras Sí, e o sí, que sí. sobra meten os gin tonics, tío, que tal cual, o sea, Despois hai sí, o sí. caso dos locales no que non lle poñen nada e cho cobran como se lle botaran. E hoxe pola tarde fun tomar algo ao Portiño, que abriu ora a Estrella, que reformou o Portiño aquí na Coruña, todo o rollo, e a 7,70. E A botanlle 7,70 que? o cubata. 7,70. E botanlle o que lle vou botar eu ahora, Igual. E eu vou que chamar a señorita de, por favor, unhas olivas ou algo, porque eu vi a xente que lle botaban na mesa un platiño de patacas fritas e tal. Trai algo, ver, que me estás colando aquí 7,70 € por un Sigrans. Traime de que Pero sea unha pataca frita. cobrachesme o meu ou a barra inteira? Que fixestes, miña reina? Flipamos, e aparte miramos a nota 7,70. Tamén un sitio espectacular. O sitio espectacular, eu creo que poden curar o que queiran, que van a ter petao. Pero sin nada, Así que, xa ves, aquí falamos de todo. Aquí eu viña buscando exclusivos do Deportivo e estamos falando de Cuba Libres na Coruña. Pero xa biches, cando hubo que poñerse serio, nos puxemos serios, cando hubo que gitaneamos aquí. A mí encantoume, eu non sei a ti, a mí encantoume, eu pasei no genial. Home, se aguantei tanto tempo, debiu ser que estiven ben, porque se non daballe carpetazo a tablet e estaba a estas horas xa fiambre, ou seja, que... A mí encantoume, Encantado. Además, xa che dixen que hai que asinar a renovación. Sí, eu se chío, non... A ver, ahora estamos en Cante, jiji jaja, non che vou dicir, oye, cada 15 días vente por aquí, pero eu prometoche que vou chamar, prometoche que se a ti che apetece, aquí vas a estar cando quieras. Pois eu xa che dixen que para isto son fácil, así que cando ti me dixas eu me asomo por aquí, non te preocupes. Eu acudo á convocatoria, ti convócame que eu veño á convocatoria. Correcto. E nada, que eso, que mil gracias, que foi un placer, que como se falaba antes de que pouco se valora o que pasou no Dépor e tal, pouco se valora o éxito que ten moitas veces unha persona. E eu creo que ti tivestes un éxito brutal, merecido, e que hai que valoralo, Haberá opinións de todo tipo, pero bueno. Sí, no, ahora, a ver, ahora sabes como vai, non? Ti ahora eu despídoche, serras isto, eu vou empezar a dicir que eres un mamador celtista, pero a cobrar sobres de tino por aí, sin vergüenza. No, pero fora, coño, o sea, eu creo que hai que valorar o que consigue unha persona eu creo que non se chega onde estás ti porque sí. A miña idea, non sei. Bueno, currando e por moito que nos chamen algúns, afortunadamente algúns, por eso nos vai ben, porque son minoría os que din esas cousas, pero ainda que te chamen mamador e non sei que e tal e cual, mira, ter a conciencia tranquila e decir que fixestes o teu traballo de maneira honesta é o que fai que chegues aí, porque ao final facendo determinadas cousas tes pouco recorrido, ao final caes. Pero, bueno,
eu estou satisfeito co que levo feito nesto da radio e a clave, sobre todo, é estar moi ben rodeado. O que che Mm. dicía antes, teño a sorte de estar moi ben rodeado, tanto en Nordés, no equipo de Nordés, como en Radio Coruña, donde hai xente maravillosa. E aparte de se te rodeas tamén moi ben de colaboradores e todo isto e tal, pois as cousas tenden a sair ben, así que realmente estou contento e nada, pois moitas gracias polas túas palabras e polo teu recoñecemento que sempre gusta escoitar algunha cousa así, aparte do de celtista e mamador e terrorista de micrófono e todo isto. Eu unha das que máis molou é de que, claro, é como nacido en Corcubión como Lendoiro, pero vamos a ver, pero vamos a ver. Está aí porque, claro, como nacido en Corcubión como Lendoiro, eu pensando, mi macho, vale, eu... Como chegas a esa conclusión? Pero bueno, en fin. Oh, Eso queda para outro día. Eso queda para outro día. Pois nada, Fran, que é un placer enorme. Alégrame que che molara estar por aquí. Quedas invitado. Cando queiras, vémonos. nada, estou nada, quedo agardando pola túa chamada, eh? Correcto, correcto. Vale, Terala. pues quedamos así. Cantos hai conectados ahora? Ahora mismo somos 18. Sabes que 18 testigos. máis ou menos é unha familia e temos aí o noso número. E encántame. Hai Encántame traer 18, estas cousas para a xente que che sigue todos os días, sabes? Encántame. pois 18 testigos de que quedamos á espera da próxima citación pola túa banda e, oye, voume un pouco frustrado porque eu pensei que ao final iba a valeirar isto e aguantaron 18, tío. Sí, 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 sí. Aquí somos Valientes. dos que saben valorar cando unha persona fala ben. Bueno, moitas gracias. No, Tedes moito insomnio. a min, polo menos parecime unha charla moi boa, moi boa. Pues nada, Sabes que vou puñer, non? encantado. O sea, sabes que cando acabe aquí vou puñer o tweet de exclusiva de Fran Hermida no meu canal, o Deportivo a por Miki Villar, Brais Abelenda e bicho. Vou no puñer xa. Pois nada, te bótalle. Oye, que dille ao Gordillo que as entrevistas son moi cedo e que el non chega. Este debe ser ainda máis de máis avanzada a noite, eh? Iago, que hai xente que temos unha edade que de vez en cando dormimos un pouco e tal, e Eu estas dixo, cousas. eu agora acaba isto, vou puñer unha musiquiña, vou facer unha copa e voulle dar as gracias a todo o mundo por estar aquí. Ese é o meu plan. Pois eu me vou a poñer en horizontal. Nada, que é un placer, meu. Un placer, de verdad. E quedamos pendientes de próximas entregas. Correcto. Graciñas. Un, Graciñas a todos, eh? un saúdo, veña. Chao, chao. Chao. Bueno, chavales. 3 horas e media. 3 horas e media. Eu botaba outras 3 horas e media falando, a verdad. Encantoume, tío. A verdade é que moloume moito. Moloume bastante. Creo que se nota cando